boas tardes a todos e a todas. Damos comenzo do pleno ordinario da Corporación Municipal do Concello de Gondomar, número 12/2015. Quería comenzar pedindo disculpas por a ausencia da concelleira Rocío Cambra, que por motivos persoais non pode estar en este pleno, e o fai chegar así a todos os membros da Corporación de este Concello. Comenzamos esta sesión plenaria ca seguinte orden do día. Punto número 1, aprobación da acta anterior, acta da sesión extraordinaria número 17/2015. Alguna intervención a aprobación da acta? Queda aprobada, polo tanto, por unanimidade. Señor Presidente, por unha cuestión de orden, eu non participei desa sesión, teña en conta a miña abstención. Certo, señor Guitián, vostede non estaba. Grazas. Punto número 2, proposta de fixación dos festivos locais correspondentes ao ano 2015. Lee a proposta da alcaldía a concelleira Iria Lamas. Dídame da Comisión Informativa do Asunto do Pleno. Proposta da Alcaldía. Asunto: fixación dos festivos locais correspondentes ao ano 2016. Visto o decreto 103/2015. Dictame da Comisión Informativa de Asuntos de Pleno. Proposta da Alcaldía. Asunto: fixación dos festivos locais correspondentes ao ano 2016. Visto o decreto 103/2015 de 15 de xullo da Consellería de Traballo e Benestar, DOGA, número 139, do 24 de 7 de 2015, polo que se determinan as festas da Comunidade Autónoma de Galicia do calendario laboral por ano 2016, resultando que o artigo número 2 de dito decreto di que, conforme o disposto no artigo 37.2 do Estatuto dos Traballadores, artigo 46 do Real Decreto 2001/1983, do xullo do 28 de xullo, e o artigo 1.11 do Real Decreto 2412/1982, do 24 de xullo, sobre traspaso de funcións e servizos de administración do Estado á Comunidade Autónoma de Galicia en materia de traballo, tamén serán inhábiles para o traballo retribuídos e non recuperables dúas festas locais, que serán determinadas pola persoa titular da xefatura territorial da Consellería de Traballo e Benestar en cada unha das provincias da Comunidade Autónoma, por proposto do órgano municipal competente dos respectivos concellos, e publicaránse nos boletíns oficiais de cada provincia e no Diario Oficial de Galicia. Resultando que, segundo a disposición derradeira primeira do disposto no presente decreto, darase traslado ao Ministerio de Emprego e Seguridade Social antes do 30 de setembro de 2015, pola presente propoño ao Pleno da Corporación Municipal a adopción da seguinte acordo. Primeiro, fixar como festivos locais correspondentes ao ano 2016 co obxecto de determinar o calendario laboral correspondente a dito ano os días 11 de xullo e 16 de agosto, San Benito e San Roque respectivamente. Segundo, notificar a seguinte acordo a xefatura territorial da Consellería de Traballo e Benestar e ao Ministerio de Emprego e Seguridade Social antes do 30 de setembro de 2015. A Comisión Informativa, por unanimidade, dictaminado favorablemente ao asunto o do 14 de setembro de 2015. Grazas, señora Iria. Alguna intervención ao respecto? Ninguna. Queda aprobado entonces este punto por unanimidade. Punto número 3. Proposta de aprobación da Ordenanza Xeral de Prezos Públicos. Lee a proposta e defende a mesma o concelleiro Pauliño de Río. Boas tardes. A proposta di o seguinte: asunto proposta da Concellería de Facenda sobre a aprobación da Ordenanza Xeral de Prezos Públicos. En relación ao expediente da aprobación da Ordenanza Xeral de Prezos Públicos, en cumprimento da providencia desta Concellería de data 12 de agosto de 2015, tendo en conta o informe de intervención da mesma data, se emite a seguinte proposta con base aos seguintes antecedentes de feito. Primeiro, de conformidade coa providencia citada de data 12 de agosto de 2015, foi emitido informe pola intervención sobre o proxecto da Ordenanza Xeral de Prezos Públicos e sobre a legislación aplicable e o procedimento a seguir.
legislación aplicable será os artigos 41, 47 e 127 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, por lo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, os artigos 24 e 27 da Lei 8/1989 de 13 de abril de taxas e prezos públicos, os artigos 49 e 70.1 da Lei 7/1985 de 2 de abril reguladora das bases de réxime local. Visto o que antecede, considérase que o expediente seguiu a tramitación establecida na legislación aplicable, procedendo a súa aprobación polo Pleno da Corporación e por isto a seguinte proposta. Primeiro, aprobar inicialmente a Ordenanza Xeral de Prezos Públicos, segundo consta no expediente. Segundo, dar ao expediente a tramitación e publicidade preceptiva mediante exposición do mesmo no tabulairo de anuncios deste Concello no Boletín Oficial da Provincia por un prazo de 30 días hábiles, dentro dos que os interesados poderán examinalo e expor as reclamacións que estimen oportunas. Terceiro, considerar definitivamente aprobado o acordo no caso de que non se presentasen reclamacións ao expediente no prazo anteriormente indicado. A Comisión Informativa, por maioría dos votos, aprobou 5 votos, aprobou 3 do Grupo Municipal do PSOE, 1 do Grupo Municipal de Manifesto Miñor, 1 do Grupo Municipal de Concello Aberto e 3 abstencións, Grupo Municipal 2 polo Grupo Municipal do PP e 1 polo Grupo Municipal de Iniciativa por Gondomar e ningún voto en contra, determinou favorablemente o asunto. Ben, vostedes saben que non existe no Concello de Gondomar unha ordenanza xeral de prezos públicos e, polo tanto, non existe ninguna ordenanza particular a este respecto. Este goberno quere normalizar determinadas situacións a nivel fiscal e tributorio e a nivel administrativo que dé a seguridade tanto á administración como aos veciños e veciñas que son os seus destinatarios finais. E, polo tanto, traemos aquí unha aprobación inicial para que non pasen cousas como que o tema dos comedores escolares, por exemplo, teñan un reparo da que estean tramitados correctamente, como teñen pasado todo este tempo atrás, por non existir unha ordenanza xeral de prezos públicos que logo se derivaría inevitablemente la ordenanza particular sobre, por exemplo, os comedores, o pago dos comedores escolares. E todas estas ordenanzas de precios públicos as faríamos extensiva a moitos aspectos da vida municipal. Por lo tanto, este é o primeiro paso que comete o goberno municipal e que trae a este pleno para normalizar a vida fiscal e tributaria administrativa deste Concello. Teñen vostedes aí a proposta das ordenanzas, sabe que se poden alegar en tempo e forma, haberá unha exposición pública do mesmo e despois unha aprobación final. Grazas. Moitas grazas, señor Pauliño de Río. Algúnha intervención? Señor Guitián, ten vostede a palabra. Hola, moi boas tardes. Bueno, efectivamente, como ben decía o voceiro neste caso do goberno, esta é unha aprobación inicial dunha ordenanza xeral. A leímos, nos parece en principio correcta. Bueno, a verdade é que nos parece ben que este aquí. Nos que participamos no goberno anterior tamén intentamos de facela, pero por de fora non fomos quen de traer a cabo. Efectivamente, logo hai que facer as ordenanzas particulares para regular os precios precisamente particulares de cada circunstancia. E, bueno, leída, a verdade é que non dá para moito, está ben, nos parece correcta, pero, ainda así, o noso voto vai ser a abstención simplemente por unha cuestión de seguridade ou de reservarse o feito de poder facer no período indicado a alegación se o consideramos conveniente. Por lo demais, nada máis. Gracias. Grazas, señor Guitián. Alguén pide a palabra? Señor Gómez, ten vostede a palabra. Boas tardes, todos e a todas. Vamos a ver, non estamos de acordo totalmente de que a máis é necesario
necesario que Gondomar pois, co Concello pois, que teña unha ordenanza de precios públicos. Isto é unha aprobación inicial, pero, bueno, ainda sendo inicial, nos estamos de acordo que se faga, por lo cal o noso voto vai ser a prol. Isto non quere dicir que na aprobación definitiva, según os prezos e todo, pois que despois isto leve outro debate e ao mellor incluso pois a decisión se outra, pero en principio nos estamos totalmente de acordo que se faga, porque, como dicía antes, é necesario. O Concello pois teña unha ordenanza de precios públicos, por lo cal o noso voto vai ser a prol. Grazas, señor Gómez. Alguén pide a palabra? Algúnha intervención máis ao respecto? Non? Sometemos a votación este punto. Votos a prol da aprobación inicial da ordenanza. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado este punto por maioría. Grazas. Punto número 4. Proposta de aprobación da modificación de crédito número 59/2015 da modificación de transferencia de créditos. Ten a palabra e lea a proposta deste punto o concelleiro de Facenda, señor Pauliño de Río. Grazas, señor alcalde. Esta é unha proposta de modificación orzamentaria, modificación de créditos número 59/2015 na modalidade de transferencia de créditos. Ante a existencia de gastos que non pode demorarse a do exercicio seguinte, para os que non existe crédito no vixente orzamento da corporación, faise precisa a modificación de créditos de dito orzamento baixo a modalidade de transferencia de crédito entre partidas de distinto grupo de función que non afectan a altas e baixas entre créditos de persoal. Visto o expediente de referencia relativo á modificación de créditos do orzamento xeral para o exercicio 2015 mediante a transferencia de créditos e considerando que, segundo os informes de intervención de data 3 de setembro de 2015, o expediente cumpre o disposto no artigo 179 e 180 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais aprobado por Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo e o 40 a 42 do Real Decreto 500/90, así como establecido nas bases de execución do vixente orzamento, proponio, primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito número 59/2015 na modalidade de transferencia de créditos entre partidas de distinto grupo de función que non afectan a altas e baixas entre créditos de persoal de acordo ao seguinte detalle. Cámara de Comercio de Vigo, 13.909,28, publicidade de propaganda 4.000 euros, mellora da Praza de Abastos de Gondomar 15.048,89, gastos diversos 2.000 euros, actividades culturais 4.000 euros, en total son 38.958,17 euros. Estas son as partidas de altas de gastos, a partidas de gasto e amortización de préstamos polo mesmo importe, 38.958,17. En segundo lugar, expor este expediente ao público mediante anuncio inserto no boletín oficial da provincia por 15 días, durante os que os interesados poderán examinalo e presentar reclamacións ante o pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o devandito prazo nos houvese presentado reclamacións. En caso contrario, o pleno disporá dun prazo dun mes para resolverlas. A Comisión Informativa, por maioría de votos a prol, 5 votos a prol, 3 do Grupo Municipal do PSOE, do Grupo Municipal do Manifesto Miñor, un do Grupo Municipal de Concello Aberto e 3 abstencións, 2 do Grupo Municipal do PP e 1 do Grupo Municipal de Iniciativa por Gondomar, e ningún voto en contra, dictaminou favorablemente o asunto. Teñen vostedes, os concelleiros e concelleiras, o expediente de modificación de crédito a súa disposición. Se teñen algunha aclaración ou proposta que facer, pois estamos a súa disposición. Grazas. Grazas, señor Pauliño. Alguén pide a palabra? Señor Guitián, ten vostede a palabra. Grazas, señor presidente. Señor del Río, antes de entrar na nosa postura, quería saber, actividades culturais, estes 4.000 euros a que se refiren, se non lo podería explicar. Sí, señor Pauliño, ten vostede a palabra. Grazas. Esta é unha petición que se nos fai
ao Goberno Municipal por parte do Instituto de Estudios Miñoranos a respecto dun premio de poesía que se estaba celebrando Vitoriano Taibo na entidade local menor de Morgadáns, que non pode atender un compromiso de gasto que tiña con este premio. Evidentemente, o Instituto de Estudios Miñoranos dirixes a nós, fala de unha situación de ausencia e de emerxencia, porque se mira na tesitura de convocado o premio, achegados os traballos, que neste caso creo que son 42, de 42 actores, e a punto de reunirse o xurado para dictaminar o premio, pois míranse na tesitura de ter que desconvocalo. Evidentemente, o Goberno atende esta petición por moitas causas. Este é un premio que sobarda o ámbito cultural de Gondomar, é un premio que ten un alcance a nivel de todo o país, é un dos premios de poesía máis importantes que neste momento existe, e dende logo nos parece fundamental que este premio siga adiante, correcto? Non nos gustaría, dende logo, que unha vez máis aparecera o nome de Gondomar asociado pois a unha situación complicada como é a desconvocatoria dun premio que está na súa 8ª edición e que ten un prestixio cultural evidente. Para nós a cultura é riqueza, hai que apoiala, hai que mantela, e nos casos como este parecenos incluso un deber moral do Goberno apoiar este premio para que cando menos este ano se manteña vista a falla de compromiso que tiña a entidade local menor. Por lo tanto, nos fixeron que para salir do paso teríamos que colaborar con 4.000 euros. Nos recibimos esta petición e evidentemente atendémola. Grazas. Grazas, señor Pauliño. Alguén máis pide a palabra? Señor Gómez, ten vostede a palabra. Vamos a ver, nós sí que o Grupo Iniciativa por Gondomar está de acordo, bueno, non hai máis remedio que estar de acordo ca modificación esta de crédito, porque os proveedores e as institucións hai que pagarlle. Ahora aclarado o punto este dos 4.000 euros para gastos de cultura, vamos a ver, nos aquí non é que nos estiamos de acordo, nos temos outra alternativa, que eso no apartado de mocións traemos unha moción de urxencia e nos damos outra alternativa para solucionar eso. O Grupo Iniciativa por Gondomar e o presidente da entidade de Morgadáns sí que está de acordo que se faga o certamen, o premio de poesía Vitoriano Taibo, pero tamén son conocedores de que hai un grave problema na entidade de Morgadáns económico, que non hai cartos, hai facturas para pagar desde fai 4 anos que supera o que non ten cartos a entidade menor de Morgadáns. Sí que estuvo sempre de acordo, desde o ano 2008 leva feito ese certamen, o novo presidente que está non está en contra do certamen, o que pasa que non hai cartos nas arcas da entidade menor de Morgadáns. Hai facturas sin pagar desde fai 4 anos e nós, como, pois, non estamos en contra para nada, ao contrario, a favor da cultura e a favor do certamen de poesía Vitoriano Taibo. Nós temos outra alternativa. Nós votaríamos a prol esta moción, pero é que aquí non estamos de acordo, non me entendan mal, non é que non estemos de acordo co premio, non estamos de acordo que se saquen 4.000 euros para ese apartado. Nos traemos outra alternativa, a máis dados os problemas de economía que ten tamén o Concello e o Departamento de Cultura, que creo que non hai un duro de babelo, cando os 4.000 euros, pois sí que hai que apartalos para aí. Nos temos outra alternativa, pero no apartado de mocións traemos unha moción de urxencia, habrá que votar a urxencia e debatila, e lle faremos a nosa proposta. Polo cal, en vista deso, pois a nosa idea inicial era aprobar esta modificación de crédito, pero en este caso nos preferimos debatir isto despois. O noso voto vai ser abstención en este caso. Moitas gracias.
Gracias, señor Gómez. Señor Pauliño, ten vostede a palabra. Nos entendemos que, por un lado, a entidade local de Morgadáns terá que cumplir co seu deber, como cumplimos todos cos proveedores, e terá que facer o mesmo que fixo este goberno municipal, facer o seu balance, facer as súas contas, ver que cartos debe, ver que ingresos pode ter, e despois, como sempre, terá que priorizar. Desgraciadamente, o que nós temos negro sobre branco é unha petición dunha entidade cultural de enorme prestixio, non só en Gondomar, sino en todo o país, onde se lle comunica sin marxe de maniobra que se desentende do premio. Nos entendemos que o cambio de goberno dunha administración pública non ten que levar necesariamente a romper os compromisos adquiridos, porque a administración pública é a mesma, e unha vez que se compromete a algo, debe de cumprilo, porque ese compromiso que establece calquera administración pública, unha entidade local menor, un concello, unha diputación, o que seña, leva a un terceiro a comprometerse na realización dunhos gastos que si logo se incumple por un cambio de goberno, si non se actúa a nivel institucional, correcto, independentemente de quen goberne, a institución está por riba dos que gobernan, e polo tanto ten que asumir ese gasto. A nós nos consta que se intentou negociar este asunto e salir do paso para este ano. E a resposta que deu a entidade foi un que nós temos outras prioridades. E iso está escrito. Non é que se diga verbalmente. Se dixo verbalmente e logo por escrito. Se vostedes agora queren cambiálo, non o anuncian, traen unha moción de ausencia, pois parécenos, cando teñamos coñecemento, falaremos e actuaremos. Pero o que é evidente é que ante unha situación que de novo se iba a poñer o nome de Gondomar na palestra para algo negativo, que xa abonda, este goberno fixo os seus deberes e dixo, nos vamos a manter ese premio. Este ano, vostedes saben que os 4.000 euros é unha cantidad inferior a un convenio que había aí, porque aí hai un convenio que está asinado por dúas partes e que establece obrigas para as dúas partes e que ambas deben de cumplir. Correcto? E hai uns tempos para denunciar ese convenio e hai uns tempos para denuncialo e deixalo sin vigor. E ante unha ausencia temporal de crédito se pode falar, se pode dialogar, se poden establecer pautas e compromisos. O que non se pode ou non se debe facer é rachar ese compromiso e decir buscaros a vida, permítame a expresión vulgar. Buscaros a vida foi o que se lles dixo. E ante a perspectiva de ter que desconvocar ese premio, evidentemente se pediu axuda a este goberno e este goberno actuou, evidentemente, e actuou en base a unha situación de emerxencia, correcto, como era esta, porque senón había que desconvocar o xurado xa, e o premio desconvocalo, e de novo os titulares non só de Gondomar, de todo o país, falando de novo mal no nome de Gondomar. Nos actuamos así. Se a entidade local menor de Morgadáns está disposto a rectificar, como vostede comprenderá, as necesidades son infinitas e os cartos son poucos en calquer sitio ou lugar. Por tanto, veremos o que pasa. Nos actuamos, temos unha petición por escrito e garantimos ese premio. En este momento, o
o premio Victoriano Taibo está garantizado. Este goberno non ten ningún interés de decir si os cartos nos vamos a poñer nós. Por qué? Porque ninguén os quería poñer. Agora hai máis xente que quera poñer cartos para o premio. Benvidos sexan. Pero evidentemente, o que non se pode decir é situacións milagrosas cando o problema está resolto. O mellor había que ter máis diálogo, o mellor había que falar máis, o mellor había que ter priorizado este tema e darle unha solución e non abocalos a ou desconvocar ou pedir axuda, que foi o que fixeron. Nós simplemente fomos receptivos a unha situación de gravedade como foi esta, e está reflectido aquí precisamente pola emerxencia que tiña este tema e o trouxemos xa no primeiro pleno. Si hai outras solucións, non a quere decir vostede agora, pois miraremos cal é. O que é evidente é que en canto se aprobe esta modificación de crédito, ese premio está garantido. Como así que dixo este goberno unha vez que tomou nota do problema. Moitas gracias, señor Pauliño del Río. Ten vostede a palabra, Manuel Gómez. Vamos a ver, o novo presidente da entidade de Morgadáns, que aparte é un compañeiro daqui da corporación, é compañeiro do grupo de I+G, sí que fixo os seus balances. El, cando chegou á presidencia da entidade menor de Morgadáns, fixo os seus balances e foi cando se deu conta que non había cartos, que non hai presuposto para iso. Non é que non queira, é que non se pode dar o que un non ten. Eu non podo dar o que non teño, e a entidade de Morgadáns non pode, en vista dos problemas. Hai facturas desde fai 4 anos sin pagar. Vostede o sabe, que o Conselleiro de Economía e Facenda tamén, que, bueno, hai, por lei pertenece á entidade menor de Morgadáns o 25% dos impostos que pagan os veciños de Morgadáns, a parroquia de Morgadáns. Eso está acordado, foi acordado no seu día, que se paga no primeiro trimestre do ano seguinte, do ano vencido. Por exemplo, a anualidade do ano 2014, no primeiro trimestre do 2015, hai que pagala. Tena sin cobrar tampouco, e que aparte de débidas, ten cousas sin cobrar, que de momento non hai solución. Esta é unha pregunta que ya farei despois en robos e preguntas, como teñen ese tema e que non teñen pensado pagar, pero sí que fixeron os seus balances. A entidade menor de Morgadáns deixa todos os medios a dispor para o certamen de poesía. O que non pode deixar os cartos porque non os ten, señor del Río. Ese é o grave problema. Pero prefiero debatilo despois, que cando toca nunha moción de urxencia, tenemos que votar a urxencia, se non la acepta, temos outra opción para non quitar máis. Da entidade de Morgadáns se poden quitar porque non o hai. Neste momento non o hai. E hai facturas sin pagar desde fai 4 anos. O presidente chegou no mes de suño aí. El non sabía como estaban as cousas. E cando chegou, o comunicou. Tuveron unha xuntanza, verbalmente, xa nada máis chegar, que tuvo cos directivos do Instituto de Estudios Miñoranos, naquele momento, verbalmente, pediron unha carta, mandoulla, non hai cartos. Se non hai cartos, como vai dar o que non ten? Eso é imposible. Eu tamén penso, os problemas que hai en cultura, sacar 4.000 euros para aí. Eu teño outra opción, pero claro, tenemos que debatila e propoñela na moción. Pero voulle adiantar. Sabe cal é a proposta nosa de iniciativa por Gondomar? A miña, neste caso, como portavoz. Eu propoño que da entidade menor de Morgadáns non se poden quitar porque non os hai. Do Concello, se aproban esta modificación, esas 4.000 euros, eu creo que lle sobra en cultura, creo que a Concellería de Cultura sobra e donde empregalo, porque creo que necesita bastantes cartos. Nós facemos unha proposta. Queremos que se faga, estamos a favor da cultura en Gondomar, a favor do certamen de poesía Victoriano Taibo, e queremos que se faga. Estamos dispostos a sacrificarnos. Da seguinte forma, que o que vale o certamen, o pleno de os, o que cobramos cada un, o donemos para ese punto. Que cada un que pague, e nos estamos quitando. Non lle podemos quitar. A entidade é unha institución, é a máis pobre. Nos ahora se poñemos Diputación, Mancomunidade do Valmiñor, Concello de Gondomar, a entidade de Morgadáns é humilde. En este momento, non sei por se fixeron as cousas mal ou polo que sea, aí non vou entrar. Non hai cartos. Eu penso que esos 4.000 euros a señora Concelleira de Cultura lle van a vir de maravilla. Nós, o que cobramos hoxe aquí no pleno, o donamos. E son máis que os 4.000 euros. Quero dicir, nós
e os que teñen dedicación exclusiva a mesma parte que nós, claro, os 17. E con eso os solucionamos. E po ano que ven hai tempo para presionar a outras institucións e todo eso para seguir facendo. Estamos de acordo, e bueno, plenamente, ¿no? É un acto importantísimo. Ese vai ser o da moción, pero chegado a moción o votaremos. Esa é a nosa proposta, que o paguemos nós que estamos aquí. E nós estamos aquí para servir ao povo de Gondomar, dar servicio, e para que esa cultura é o necesario en Gondomar. Non é tanto que pido. O pleno Dios solamente. Nada máis. Moitas gracias. Gracias, señor Manuel Gómez. Por última intervención, señor Del Río, ten vostede a palabra. Grazas, señor presidente. A verdade é que ás veces xogar cos cartos dos demais é bastante máis fácil polo que vexo que xogar cos dun. Eso está moi ben. Esas situacións que paguen outros mentras eu non pago, queda como moi ben, pero non deixa de ser outro disparate máis de como actúan ustedes nunha administración pública. Mire, primeiro unha corrección de tipo fiscal. A entidade local menor de Morgadás non lle corresponde o 25% do que paga, sino do que devenga, que non ten nada que ver. Se podería dar a situación de que a entidade que os veciños de Morgadás non pagaran un euro e o Concello está obligado a darlle o 25% dos impostos devengados. Primeira precisión para saber de que estamos falando, porque cando falamos de cartos e de impostos, bromas axustas. Segundo, vostedes falan de que hai facturas impagadas. Non as vai pagar? Ou vai pretender que este pleno, a través das indemnizacións, pague tamén as facturas que a entidade local menor de Morgadás non pode facer frente? É esa tamén a solución que ten vostede para a economía da entidade local menor de Morgadás? Se as facturas que están aí pendentes de pagar, haberá que facer un plan de pago correcto para pagárteas. O mellor hai que decirle aos proveedores: non te podo pagar hoxe, te vou pagar dentro de 3 meses, ou dun mes, ou de 6 meses, ou no exercicio 2016. Correcto. Por que non se fixo eso co IEN? Porque esa proposta estaba enriba da mesa e vostedes a rexeitaron. Entón hai que decir todo. Hai que decir todo, señor Gómez. E non vir aquí con propostas de Pepito Grillo. Non. É dicir, estamos nunha administración pública como é o Concello de Gondomar. Vostede está falando agora no nome de outra administración pública e no tema da fiscalidade e da tributación e das obrigas das administracións públicas hai que ser o máis rigorosos posibles. Por lo tanto, da mesma maneira que vostede, estou seguro, que a entidade local menor vai facer frente ás facturas dos proveedores que lle va a abonar nun futuro, inte que agora non o pode facer, según digo vostede, a mellor había que coller todo esas contas de hai 4 anos e remitilas a donde haxa lugar, verdad? Para ver que é o que pasa nesa santa casa. Pero non lle vou a decir eu o que ten que facer, o que teñen que facer vostedes. Pero, evidentemente, vostedes tuveron a opción de negociar e non o fixeron. Simplemente dixeron: este certamen non é prioritario para a entidade local menor. Tomaron unha decisión e agora queren tomar outra, porque miraron que tiña repercusión. E nós, dende o primer momento, vimos moi claramente a importancia deste certamen para a entidade local menor de Morgadás, para Gondomar e para a cultura, e actuamos en consecuencia, e vostedes non. Vostedes priorizaron e deixaron unhas cousas fora e outras as van a asumir. Bueno, iso é gobernar. Nos gobernamos dunha maneira, vostedes gobernan de outra. Grazas. Grazas, señor Del Río. Se non lle importa, señor Gómez, voulle dar a palabra ao voceiro do Partido Popular, señor Guitián, que había pedido con anterioridade a vostede. Señor Guitián, ten vostede a palabra. Grazas, señor presidente. Simplemente nos fixéramos unha pregunta, agora queríamos dar a nosa postura en este punto. Por unha banda, os primeiros altas
aplicación de gasto, casi moitas partes son debidas á xestión do goberno anterior, co cual, bueno, pois nos parece moi correcta que se faga a modificación de crédito para atendelas. E en canto a este punto, por lo tanto, nos en principio poderíamos votar a prol á vista deso. En canto a este punto, vou dar o noso pensar, o que pensamos nós. Evidentemente, un acordo que ten un goberno debe manterse en canto entre outro. Nos entendemos que un premio, este premio en concreto, Vitoriano Otero de Poesía, que estaba con un convenio e que estaba establecido para este ano, por o feito de que cambie o goberno non se pode eliminar así porque se quere. Hai que mantelo. De feito, a nós mesmos nos chamou tamén o Instituto de Estudios Miñoranos, o seu director, pedíndonos apoio. Eu lle dixen que, por suposto, que por si nós, na entidade local menor, tiñamos algo que decir ou tiñamos algún que votar, votaríamos que, por suposto, se mantivera. Outro debate será si ese premio hai que mantelo ou non hai que mantelo, si esa cuantía económica é razonable, non é razonable, etc., etc., pero que non é deste momento. De feito, os outros puntos desta modificación orzamentaria non deixan de ser cousas que venen de atrás e vostedes están mantendo lóxicamente. Eso é o noso pensar. Agora ben, cal é a solución? A solución é que o Concello, entonces a vista desto, poña os cartos. Bueno, non o temos, digamos, claramente definido, e é unha opción que plantexa este goberno. Dende ese punto de vista, non vamos a decir que estamos en contra, o tema hai que solucionalo porque así o pensamos. Non nos parece que xa, non sabemos se efectivamente debe ser o Concello que poña os cartos ou non. E dende ese punto de vista, nos, para este punto, tamén nos vamos a abster, simplemente por esta circunstancia. Insisto, o debate do premio terán que facelo na propia entidade local menor de Morgadáns, se continuar ou non. Nós tamén temos o noso pensar a ese respecto. De feito, o propio concelleiro que está aquí con nós e que é parte da entidade local menor xa o dixo, de un avance do que pensamos, pero por suposto este ano entendemos que a entidade debería mantelo. Nada máis, gracias, presidente. Gracias, señor Guitián. Señor Gómez, ten vostede a palabra. Solamente ao señor de Río facerlle unha aclaración que me facía tamén, que non era dos impostos e non era do devengo. Claro, por iso se paga. O que eu lle preguntaba era polo ano 2014. Por iso se paga a ano vencido, o ano siguiente. Por iso que eu devengo. Claro, eu devengo. O ano siguiente se están, despois do primeiro trimestre, están os impostos pagados, claro, do que se pagou en este caso. Por iso non estamos reclamando o 2015 ou 2014. É o que lle reclamo. Non vamos a entrar máis no tema. Dice que, bueno, que con que paguen outros, que son propostas de beneficio. Non, eu non propoño que paguen outros, propoño que paguemos nós. Nós somos unha parte, que paguemos nós. Non quitarlle nin ao Concello, nin a entidade, porque non o ten. E nada máis, penso que está máis que debatido neste punto. Despois no apartado de mocións, pois, eso, entraremos con moción. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Gómez. Para rematar, para pechar este turno de argumentarios, doulle a palabra ao concelleiro de Economía e Facenda, Pauliño de Río. Ben, en primeiro lugar, como goberno felicitámonos que todo o mundo coincide en que este certamen hai que celebrarlo. Algo avanzamos, porque antes non era así. Pero os veciños e veciñas e vostedes teñen que saber unha cousa: o certame vaise celebrar porque hai un compromiso do goberno de mantelo este ano. Si non, a día de hoxe estaríamos falando, e xa antes da celebración deste pleno, estaríamos falando de que ese certame estaría desconvocado. Estaríamos falando de outra cousa, correcto? Pero non da súa celebración, porque para a súa celebración evidentemente necesitaban o compromiso deste goberno para mantelo este ano, e nós vamos a cumprir ese compromiso. Simplemente por eso traemos esta modificación de crédito. Resulta curioso que todo el mundo esté a prol de manter o premio, pero
que pague o maestro Armero. Grazas, señor Pauliño de Río. Bueno, damos por rematado este turno de intervencións. Se non hai ninguna palabra máis solicitada, nin nadie se dá por aludido, pasamos á votación do punto de orden do día da proposta de aprobación da modificación de crédito da modalidade de transferencia de créditos. Votos a prol de este punto. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado este punto. Punto número 5 da orde do día. Fiscalización e control dos órganos do Goberno. Apartado A. Dar conta da resolución de data 11 de setembro de 2015 modificando a do 15 de xullo de 2015 relativa a delegacións xenéricas de áreas de goberno local especiais de servizo. Apartado B. Dar conta das resolucións de alcaldía dos seguintes apartados: tomo 5, 2015, primeira e segunda parte; tomo 6, primeira e segunda parte; tomo 7, primeira e segunda parte; tomo 8, primeira e segunda parte. Apartado C. Dar conta do informe de intervención xeral de data 11 de setembro de 2015 remitido á Alcaldía Presidencia relativo á información periódica para o Pleno da Corporación. Apartado D. Dar conta do informe da intervención xeral de data 8 de maio de 2015 relativo á Alcaldía Presidencia relativo á execución trimestral entidades locais no primer trimestre 2015. Apartado E. Dar conta do informe da intervención xeral de data 8 de maio de 2015 remitido á Alcaldía Presidencia relativo á execución trimestral entidades locais segundo trimestre 2015. E apartado F. Apartado de mocións. Mocións presentadas. Teño unha moción de urxencia, pero bueno, ir ao final, non? A moción de urxencia deixámbola para o final destas. Le parece? Non hai outra. Ben, damos paso á lectura das mocións. Sobre a moción presentada por o seu grupo político e por G, ten vostede a palabra para expornos a súa moción. Grazas, señor Gómez. Vamos a ver, a moción vou a lela e despois entraremos sobre pedindo a subvención da taxa pola recollida do lixo do ano 2015. Como todos vostedes saben, aparte, pois, na anterior legislatura, creo que xa foi debatido aquí nesta sesión plenaria. Vamos a ver, a taxa do lixo foi aprobada o 5 de xulio de 2012 e, bueno, hasta o ano 2014 non se puso cobro, cando, bueno, se cobrou 2013 con carácter retroactivo, ahora ven 2014, pero, bueno, vou pasar a lela e despois, pois, podemos entrar en materia. Con motivo da aprobación en sesión plenaria na pasada legislatura, o día 5 de 7 de 2012, de aprobación inicial de ordenanza fiscal reguladora da taxa polo servicio de recollida do lixo, con votos favorables do PP e CDL, por aquel entón o goberno municipal e os votos en contra do PSOE 2 e abstencións 5 de concelleiros non adscritos e un do grupo mixto, o cal presentaba o dicente que son eu neste caso. Isto trouxo consigo que no ano 2014, por mediación da empresa que xestiona os cobros oral, pusese en circulación o cobre con carácter retroactivo do recibo pertenecente ao ano 2013. Neste ano están a poñer en xestión os recibos pertenecentes ao período anual do ano 2014, polo que se deduce que o vindeiro ano, ou mellor este ano, pero bueno, se deduce que xa estamos a finales case de ano, poñerase a circulación o pertenecente ao ano 2015 en curso e o correspondente ao ano natural 2016.
Con data 26 de 9 do 14, o concelleiro non adscrito naquel momento, o señor Araújo Quintos, presentaba unha moción co título Supresión do cobro con carácter retroactivo da taxa pola recollida do lixo, a cal foi debatida no pleno ordinario celebrado no mes de outubro de 2014, onde, como o seu título significaba, instaba o goberno municipal a paralizar a tramitación do cobro con carácter retroactivo da taxa polo servicio da recollida do lixo correspondente ao ano 2013, suprimir o de bendito cobro e comunicar urgentemente este acordo ao oral. A mesma, tras o seu debate, foi aprobada con votos a favor, dous do PSOE, dous concelleiros do PSOE, non adscritos 6, nestes membros engadiuse o señor Elade Costas tras o seu abandono do Grupo Popular, que no seu día, co seu voto, aprobara a posta en circulación dos recibos dos residuos sólidos urbanos con carácter retroactivo, e un do Grupo Mixto, o cal presenta en este caso Vicente, que son eu. En vista, tal como derívase dos acontecementos, o anterior goberno municipal fixo caso omiso ou citado acordo aprobado por maioría en sesión plenaria e abocou a cidadanía a soportar un imposto económico injusto e contravindo o acordo no seu día. Tras a celebración das últimas eleccións locais de maio de 2015 e co emborco electoral surdido tras a toma da palabra pola cidadanía, o goberno resultante, tras o pacto do Cruceiro, quer decir, bueno, como fixeron o pacto ali no Cruceiro de Mañufre, por darlle un nombre, en boa parte está formado por concelleiros que na pasada legislatura, tal como queda apuntado, opuxéronse ao cobro injusto do cobro retroactivo da taxa pola recollida do lixo, e quen ten o poder resultante para tentar paliar na medida do posible tal injusta medida que afecta gravemente a economía xa malpreita da cidadanía de Gondomar, e polo que levo a este pleno a adotar o seguinte acordo: que o pleno da Corporación Municipal de Gondomar aprobe a retirada da taxa pola recollida do lixo pertencente ao ano 2015, trasladando de bandito acordo con urxencia o oral. Este é un punto, bueno, acabo de léelo, e que senón algún ano vamos a ter que sorprender os veciños de Gondomar a pagar dos recibos, por lo cal eu penso que cai de queixón. Neste momento non hai compromiso nin con Diputación, nin con nada, bueno, están a punto, me imagino, de contratar con unha nova empresa que lle toque, ou incluso, pois, eu penso que varios concelleiros que están agora no goberno estaban por municipalizar este servicio. Entonces, hai toda a libertad do mundo para adaptalo como vostedes penso que o farán ca mellor intención do mundo e non someter aos veciños aos gondomareños a pagar dos impostos do lixo. Por iso pedimos elimínase do ano 2015 po ano do 2016 e todos temos que saber que hai que pagar o lixo, pero cada ano un recibo. Nada máis, iso é o que pido, que, bueno, que apoyen a moción polo ben de Gondomar e dos gondomareños. Grazas, señor Gómez. Rematou? Sí, de momento sí. Alguén pide a palabra, señor Guitián. Grazas, señor presidente. E nos, moi breve, simplemente para anunciar o noso voto. Por coherencia vai ser en contra. Grazas. Gracias, señor Guitián. Ten a palabra o concelleiro de Economía e Facenda, señor Pauliño de Río. Gracias. Sí, ben, a ver por onde empezo, señor Gómez. Porque vostede é o diciente. Bien, o el diciente. Bueno, vamos ver. Tal vez haxa que empezar facendo un pouco de historia, si lle parece a vostede. Ben, mire, no goberno de Gondomar hubo un tempo onde os cuartos voaban pola rúa e un alcalde que últimamente está bastante, un exalcalde que está nos medios, decidiu eliminar a taxa do lixo porque o concello iba sobrado. Co cual nos convertemos posiblemente no único concello de toda a Europa Occidental que non pagaba a taxa de recollida de residuos sólidos urbanos.
o 11/11/2012 se aprobou a ordenanza fiscal reguladora da taxa de recollida de lixo. Entrou en vigor o 16/11/2012 e existía un acordo da delegación do Pleno na delegación da recaudación, xestión e cobro desta taxa nun organismo da Diputación Provincial de Pontevedra que se chama o Obrano. Curiosamente, evidentemente, a data de devengo, de novo, palabra interesante neste pleno, devengo, verdade? Artigo 21 da Lei Xeral Tributaria, que é o devengo, é o momento en que se entende realizado o feito imponible e nace a obriga de pagar a obriga tributaria principal, que é o pago. Que non é igual que o pago, a exigibilidade do imposto non é o mesmo que o devengo. Pero significa que o 1 do 2013 todos os veciños e veciñas de Gondomar tiñamos que pagar o lixo. E, sin embargo, non sabemos por qué, pois non se pagou. Cousas que pasan en Gondomar. Chegamos ao ano 2014 e entón, de repente, se produce unha situación curiosa. O 1 do 2014 de novo se produce o devengo do imposto. Todos os primeiros de xaneiro de cada ano natural, 2013, 2014 e 2015, se produce o devengo do imposto e, polo tanto, nace a obriga de tributar, de pagar. Quero que se queden con ese dato. Curiosamente, non se pasa o recibo no 2013, no 2014 nada se sabe, e en febreiro do 2014 o goberno que teño a miña dereita decide declarar incompetente a este pleno para a taxa do lixo e decide darlla a Diputación Provincial de Pontevedra. E vostede vota prol. Curiosamente, claro, porque ao mellor vostede, señor Gómez, é o menos indicado aquí para traer esta moción, sea diciente ou non sea diciente, é o menos indicado. Porque se a proposta política súa sair adiante e o tema do lixo fora a Diputación e se declarara incompetente a este pleno, vostede non podía traer esta moción a este pleno, porque nós non poderíamos decidir con ela. Esa é a súa postura política. Tal vez unha postura política, verdad, que me recuerda a Johnny e a Charlie Cour, que éramos que inventaron a llenca. Se acorda vostede da llenca, señor Gómez? Esquerda, esquerda, dereita, dereita, diante, atrás, 1, 2, 3. Ese é o lema do seu partido. A llenca, señor Gómez. Non se sabe onde está vostede. Na esquerda, na dereita, diante e atrás, onde está vostede? O 2 de outubro do 2014, por si non chegara, porque nós evidentemente non só votamos en contra de que declarar incompetente a este plenario no tema do lixo, sino que metimos un recurso de reposición. Recurso de reposición que non se sustanció hasta que Papirouza mirou que igual meter a gamba. E entón, o 2 de outubro de 2014 se trouxo de novo o convenio da Diputación a este plenario, xunto co recurso.
e vostede votou de novo a prol de declarar incompetente a este plenario. Non porque o di vostede, pero afortunadamente trouxen as actas pola llenca, máis que nada. Me entende vostede? Bien. Entón, claro, é bastante complicado entender a súa postura. É certo que a partir de aí, e nos lle dixemos en febreiro e en outubro, señor Gómez, mire o que fai, porque isto vai a traer consecuencias para os veciños e veciñas de Gondomar, e nós, como representantes dos veciños e veciñas de Gondomar, non vamos a poder defendelos. E usted dixo que tararí. ¿Qué pasou? Que despois aparece un calendario fiscal. E en ese calendario fiscal, que non se sabía que pasaba, pero a día de hoxe se sabe que foi imposto, mandado oral, por anterior goberno, se pasaban os recibos. Entón, no cuarto pagamento do 2014 se pagaba o 2013, no segundo se pagaba o 2014 e no segundo se va a pagar o 2015. E nos empezamos, evidentemente, a actuar como grupo que éramos nacionalista aquí nesta corporación. E tosemos non esta moción, varias mocións. Desta moción que vostede di, da supresión retroactiva, derivou un informe de intervención onde decía non é posible derogar retroactivamente unha taxa do lixo que está devengado. E decía moi clariño. Consecuencia dese informe de intervención, que foi unha moción que presentou don Antonio Araújo neste pleno en outubro de 2014, en novembro de 2014, o seguinte pleno, e ante o informe de intervención trouxemos outra moción. E sabe cal era a moción? A supresión da taxa do lixo do 2015, porque estábamos en tempo e forma de facelo. No 2014 o imposto non estaba devengado, estábamos en tempo de modificar a ordenanza fiscal e, polo tanto, se suprimíamos a ordenanza fiscal do 2015, evidentemente, cada veciño e veciña de Gondomar iba a pagar un recibo. No 2014 pagaba un, no 2015 pagaba o 2014 e no 2015 se suprimía ese imposto e pasaba o 2016. Correcto. E trouxemos. E pedimos que se convocara un pleno extraordinario urxente, que non vou aquí a relatar o que pedíamos, pero pedíamos a modificación desa taxa do lixo para a súa supresión temporal, para evitar precisamente que se cobrara aos veciños e veciñas máis dun recibo por ano. O señor Guitián, en un acto de filibusterismo político, convocou ese pleno extraordinario con unha proposta que non era a proposta que nos tiñamos, sino unha proposta que non se sabía o que se votaba, e a taxa seguiu en vigor. Chegamos ao 1 do 2015, devengo do imposto. Vostede ahora xa sabe que o devengo do imposto leva aparellado a obriga de pagar. E en febreiro se produce o desastre desa aposta política que vostede, señor Gómez, e o Partido Popular decidiron, facía un ano e pico, de declarar incompetente a este pleno e darle todas as atribucións, incluído de fixar a cota, á Diputación. E a Diputación declarou deserto o concurso, e foi un fiasco. E houbo que traer de novo o tema do lixo en Gondomar, coa situación na que estamos agora. Tremenda situación na que estamos agora, con un contrato en precario, correcto, con unhas obrigas firmadas por un órgano, ao noso entender, incompetente, e que significa que unha de cada 7 euros que gasta o Concello de Gondomar, un de cada 7 euros se vai no lixo. Un de cada 7 euros. Traslade vostede esta proporción a calquera vila e cidade de España, ou de Europa, ou de Galicia, e lle dará un disparate.
Un de cada 7 euros. Esta é a situación. Cando vostede mirou este tema, evidentemente empezou a recuar a llenca. Volveu a facer o seu pase preferido. E cando hubo ese calendario e nos dimos de conta de que se iba, efectivamente, a pasar de non pagar a pagar 3 recibos nun ano, aos dous ambos disparates, correcto, vostede empezou a apoiar as mocións da oposición que antes vostede propiciara con seu voto. Entón, se hai un concelleiro, e eu digo dende o respeto máximo que sabe que eu teño por calquer membro desta corporación, se hai algún concelleiro que non pode presentar esta moción política, moral e éticamente, é vostede, señor Gómez. É vostede. E agora ven con esta moción. Pois nós non a vamos a apoiar. Da mesma maneira que lle vamos a garantir a vostede, a todos os corporativos e a todos os veciños e veciñas de Gondomar que van a pagar un recibo por ano. Repito, un recibo por ano. Espero que cando se tralla a modificación das taxas, vostede actúe en consecuencia e non nos baile outra vez a llenca. Por tanto, ese é o compromiso deste goberno, que vostede trata de traer aquí con esta moción, cando esta moción non é realizable. Porque, producido de vengo, non hai posibilidade de non pagar. Pero ten a garantía deste goberno, e con isto remato nesta primeira intervención, que supoño que haberá algunha que outra, que a todos os veciños e veciñas de Gondomar van a pagar un recibo por ano, e que no 2015 van a pagar este de 2014, que por certo supoño que a maioría dos veciños e veciñas de Gondomar xa lle chegaría o recibo este que ten para pagar do 10 ao 12 de 2015, que é o correspondente ao exercicio 2014. E no 2015, no 2016, que é o ano que ven, van a pagar un recibo. Non dous, señor Gómez. E esta é unha promesa que lle fai o goberno. A vostede, os corporativos e os veciños e veciñas de Gondomar. Por lo tanto, nós, que nos gustaría bailar a llenca con vostede, pero a mellor preferimos outro tipo, vamos a votar en contra desta moción. Gracias, señor. Gracias, señor Pauliño de Río. Intervencións, señor Gómez, ten vostede a palabra. Vamos a ver, señor del Río, canta mi ben, non sabía esa cualidade súa, canta. Bailar non sei, cantar, canta mi ben. E mentir ou... Como actor é moi bueno. Vamos a ver. Vou empezar por unha das preguntas que dixo. Vostede non sabe onde estou eu. Non sabe se estou na dereita ou na esquerda. Eu dixen moitas veces. Sabe onde estou? En Gondomar. Eu son de Gondomar. A mí non me importa nin dereita, nin esquerda, nin nada. O vostede non sei o que lle importa, porque eu tampouco sei onde está vostede, se falamos de política, porque bueno, vostede xa se presentou por un partido e aos 2 anos o ano e pico só abandonou, só deixou tirado e foi para onde quiso. E non sei agora onde está, pero bueno, eso a mí non me importa. Mire, se entramos un pouco, primeiro, antes de máis nada, quero rectificar, se me autoriza, a moción. Vou a pedir a restricción do imposto do lixo do 2016, que aí non hai de vengo. Pero vamos a ver, vostede aprobou unha moción igual que eu, cando a levaba o seu compañeiro Antonio Arauso, no ano 2014 levaba a pedir a eliminación do recibo de 2013. Vostede votou igual que eu a favor. Vostede non sabía que aí había de vengo. Ou aprendeu agora ainda? Eu creo que non, que vostede sabe bastante, porque neste é bueno, teño que reconocer de que é bueno. Agora sabio, antes non o sabía. Vostede, igual que eu, no ano 2014 aprobou unha moción pedindo a eliminación do 2013. Naquela non o sabía, e agora sabio, só lo sabe cando lle interesa. Pero mire, para que non haxa ese problema, pedimos
a do 2016. Nesta mesma, a moción exactamente igual, nos mesmos términos, ano 2016, que se elimine o imposto do lixo, ano 2016, neses mesmos términos, exactamente igual. Se facemos memoria, bueno, aí puse tal, bueno, cando vostede truxa a moción en febrero deste ano, ya votei a pror, claro, despois de quedar deserto o concurso na Diputación. Eu no seu día aprobei a adhesión á Diputación, por suposto que o aprobei. Era importantísimo. Vamos a ver o que fan agora vostedes. O tiempo porá cada un no seu sitio e dirá o que fan, a ver se van a municipalizar o que é o que querían. Eu dou por feito que van a municipalizar o servicio de lixo. Eso teño case por seguro que van a facer eso. Pero naquel momento era interesante. Si mañán vostedes trae a Diputación e fai unha proposta parecida e a traen, teñan por seguro que lle aprobo a vostedes tamén. Pero que eso non ten nada que ver eso co imposto ca tasa do lixo, que é unha cousa das que queda na moción clara. Quero lle deixar ao señor alcalde tamén claro que a tasa do lixo foi aprobada no seu día polo goberno anterior, 7 votos a favor do Partido Popular, incluídos o que agora é secretario do señor alcalde, e 2 concelleiros do CDL. Non aprobou o representante de Porgeo do Grupo Mixto, Manuel Gómez, non aprobou a tasa do lixo, non foi quen aprobou. Dice que no 2013, que bueno, que había que poñer na circulación, non se puso, pois posiblemente o goberno cometerá un fallo que fora, e se non teñen culpa os veciños de Gondomar de que se atrasara. Nin eu tampouco a teño, non. Eu o único que pretendo é que paguen un recibo cada ano. Por eso traigo unha moción. Se agora hai o de Beico como é, pois posiblemente, aí teña, nese punto tiña razón, pedimos a supresión da do ano 2016. Ese é o tema. Cambiala a 2016. É simplemente aclarar eses temas. Que pido cambiala e pedir a eliminación do imposto do tasa do lixo 2016. De momento nada máis. Grazas, señor Gómez. Teño que decirlle como presidente desta corporación que o que vostede pide non pode facerse legalmente porque vostede o que está facendo é unha emenda a esta moción, está emendándoa e debería facelo vostede ao inicio da mesma, antes de empezar a expor a moción, e ademais, inda que quixera facelo agora en voce, non podría facelo, porque non está regulado así. O que sí pode facer vostede, cando sea para outras ocasións, antes de dar lectura da moción, se quere emendala, pois debe facelo, debe solicitalo, presentala por escrito, en todo caso sería admitida. Non se pode ir bailando, bueno, de bailar non ten nada que ver co que decía Pauliño, perdón, non se pode ir cambiando as mocións según o debate que vaya xurdindo das mesmas hasta adaptalas o que un quere. É dicir, si se podría enmendar, se vostede o propuxera ao inicio da mesma, pois ben por escrito, en tempo e forma, pero agora non, agora ten o 15, non ten problema, se quere para o próximo pleno trae a do 16 e non habería problema. Alguén máis pide a palabra? Si, señor Del Río, ten vostede a palabra. Sí, gracias, señor alcalde. Ben, señor Gómez, espero que non lle faltara, non lle parecería mal algo que lle dixera eu. Se lle parece mal, retiro, porque eu procuro ter un respeto polos corporativos e non me gustaría ahora cambialo, e vostede o sabe. Se lle pareceu mal, pois o Gallenca, pois retiro yo, e non pasa nada. Agora ben, mire, e acabo de decir no nome do goberno que vostede pode marchar tranquilo deste pleno, señor Gómez. Os veciños de Gondomar van pagar un recibo por ano e no 2015 van pagar un recibo, e espero, e yo volvo a repetir, que cando trayamos a modificación das tasas e impostos vostede vota prol. Yo dixen antes, vostede se acollou o vuelo. Yo digo agora, estéase tranquilo. Porque, evidentemente, as cousas hai que facelas a nivel tributario con certa calma. Verdade? Con certa calma. E non traer ao pleno, bueno, o primeiro que se nos ocorre.
Nós somos moi conscientes do que hai aquí e temos non só un compromiso de gobernar, temos un compromiso político que sempre mantivemos igual, correcto? E, por lo tanto, ese compromiso, tanto dos corporativos que estivemos na anterior corporación, que, por certo, non somos maioría, somos 3, quero recordar, de 10, os outros 7 non estaban na anterior corporación, e vostede na moción, por ir realizando términos. Somos 3 de 10, quero recordar. Nos vamos a cumplir ese compromiso. Y vamos a eliminar esa historia que era, evidentemente, un esforzo fiscal que non se podía manter de 3 recibos nun ano. E vamos a facer. Grazas, señor de Río. Señor Gómez, démosle a palabra. Sí. Vamos a ver que lo que quedou neste punto, algo que eu quería aclarar, que a taxa do imposto do lixo de Gondomar, que foi aprobado polo anterior goberno, 7 votos do Partido Popular e 2 do CDL, que non o aprobou Manuel Gómez. Eso que quede claro para esta nova corporación, ¿no? Hai moitos compañeros aquí que se lle engañou dicíndolle que na campaña política todo, que Manuel Gómez pagaba esa basura por había aprobado o imposto do lixo. Non o aprobei. Pero mire, quédome tranquilo, que non me quedo moi tranquilo. E como ya non estou tan tranquilo, vou a levar outra moción de urxencia. A mesma, pero vou a pedir o ano 2016. A supresión do 2016 como urxente. No departamento, ao final de todo, levo esta moción como urxente para quedarme máis tranquilo. En un principio, nada máis. Grazas, señor Gómez. Entendo entonces que retira vostede esta moción agora e presenta posteriormente unha moción de urxencia do sentir que considere. Retírase entonces esta moción, por lo tanto non procede máis debate nin votación. Grazas. Damos paso á segunda moción que presenta o Partido Socialista Obrero Español. Doulle a palabra a concelleira Nuria. Grazas. Grazas. Moción que presenta o Grupo Municipal Socialista do Concello de Gondomar con motivo do repunte de asasinatos machistas ocorridos nestes últimos meses. A violencia de xénero non é un problema que afecte o ámbito privado. Ao contrario, maniféstase como un símbolo máis brutal de desigualdade existente na nosa sociedade. Trátase dunha violencia que así dirixe sobre as mulleres, polo feito mesmo de selo, por ser consideradas polos seus agresores carentes dos dereitos mínimos de liberdade, respeto e capacidade de decisión. Con este convencemento naceu a Lei Orgánica 1/2004 de Medidas de Protección Integral contra a Violencia de Xénero, unha lei recoñecida e mesmo premiada como unha das mellores leis de loita contra a violencia cara as mulleres e que establece un sólido e completo marco legal para a prevención, protección, persecución e castigo da violencia por parte do compañeiro ou excompañeiro sentimental. A pesar disto, as mulleres seguen sufrindo a violencia de xénero e o número de asesinatos mantense en cifras arrepiantes. Nos últimos meses, a violencia de xénero chegou á vida de mulleres e menores conmocionando a todo o país. A sociedade española padeceu un repunte de asesinatos machistas, convertendo o verán do 2015 nun período tráxico, no que se rexeitaron as maiores números de asesinatos desde 2010. Unha violencia ante que non podemos nin queremos permanecer impasibles. Para o PSDG e PSOE, a igualdade entre mulleres e homes é un principio fundamental. O recoñecemento que fai a Constitución de 1978 de España como un Estado social e democrático de dereito, que propugna como valores superiores do seu ordenamento xurídico a liberdade. A xustiza, a igualdade, o pluralismo político ten que traducirse na plena consideración das mulleres como suxeitos de dereitos da cidadanía. Con toda a cidadanía das mulleres aínda non está consolidada e frecuentemente atópase en dúbida. Fronte a iso é necesario reforzar e promover os mecanismos que a garantan e afasten do vaivén das conxunturas políticas.
Unha sociedade decente exixe avanzar cara a unha sociedade segura e libre de violencia de xénero, que garanta unha proposta efectiva ás mulleres que sofren violencia, así como aos seus fillos e fillas xerando e ofrecendo os mecanismos necesarios para conseguilo. A situación de violencia que sofren as mulleres exíxenos avanzar ata un cumprimento de convenio de Estambul, ratificando por España e que aborda de maneira integral a violencia contra as mulleres. Exíxenos avanzar ata un gran acordo por unha sociedade segura e libre de violencia contra as mulleres que impliquen a toda a sociedade e os poderes públicos para loitar desde todos os ámbitos contra a violencia de xénero, que non escatimen esforzos, medios e recursos. Por todas estas razóns, o Pleno do Concello de Gondomar aproba a seguinte moción na que insta o Goberno a adoptar e promover os acordos sociais, políticos e institucionais contra a violencia de xénero para constituir unha sociedade segura e libre de violencia contra as mulleres cos seguintes puntos. Primeiro, repor e dotar suficientemente as partidas orzamentarias que se viñeron recortando nos últimos anos, especialmente os recursos destinados á prevención e asistencia social das vítimas de violencia de xénero, dependentes tanto de comunidades autónomas como dos servizos de proximidade dos concellos. 2. Nos orzamentos xerais do Estado de 2016 multiplicar por 5 a partida destinada á delegación do Goberno para a violencia de xénero. 3. Creación da Unidade de Coordinación contra a Violencia de Xénero en cada comunidade autónoma. 4. Dotar dun fondo de apoio aos concellos para dar reforzo á rede de servicios públicos, impulsando o papel que desempeñen e deben seguir desempeñando os servicios sociais municipais e centros das mulleres para o desenvolvemento e cumprimento da Lei Orgánica 1/2004 do 28 de decembro de medidas de protección integral contra a violencia de xénero, a Lei 11/2007 do 27 de xuño galega para a prevención e o tratamento integral de violencia de xénero e a Lei Orgánica 8/2015 do 22 de xullo de modificación do sistema de protección e infancia e da adolescencia. 5. Poñer en marcha dous xulgados especializados en violencia de xénero comprometidos, así como acompañamento judicial personalizado para facer accesible a información ás mulleres vítimas de violencia de xénero, dobre e itinerario e procedimento máis seguro no seu percorrido judicial dende o momento no que poñe a denuncia ata o final do proceso. 6. Establecemento de protocolos de intervención específico para a atención integral ás mulleres que reiteraron a denuncia por violencia de xénero. 7. Activar de forma permanente o Plan Nacional de Sensibilización e Prevención da Violencia de Xénero. 8. Incorporar o currículo a formación específica en igualdade, educación, afecto sexual e prevención da violencia de xénero en todas as etapas educativas. 9. Por en marcha un plan integral para previr, protexer e reparar o dano a menores víctimas de violencia de xénero. 10. Obrigatoriedade de que tanto os magistrados a fronte do órgano jurisdiccional especializado como abogados forenses e equipos psicosociais que interveñan nos xulgados especializados de violencia de xénero teñan certificado previamente a ocupar o seu posto, formación específica na materia impartida por unha institución acreditada. 11. Ampliar as disposicións preventivas, procesuais, punitivas e protectoras da Lei 2004 para abarcar coa adaptación necesarias todas as formas da violencia contra a muller, tal como exixe a Recomendación Xeral número 19 do CEDAM. O Convenio de Consello de Europa sobre Prevención e Loita contra a Violencia contra a Muller e a Violencia Doméstica, Convenio de Estambul, que en España rectificou. Gondomar a 13 de setembro de 2015. Gracias, Nuria Lameiro. ¿Alguna intervención sobre esta moción? Señor Guitián, ten vostede a palabra. Grazas, presidente. En principio, lógicamente, vamos a votar a prol desta moción. A verdade é que non se entende moi ben o que se mira na tele, o que se ve, que parece que se supón que estamos nunha sociedade cada vez máis avanzada e máis razonable. Vamos a entenderlo, non se acaba de entender que de vez en cando aparezcan estes asesinatos, estas violencias, que a verdade é que non. É inentendible. Calquera cosa que se faga sempre parece que pouco, por suposto, si traen a vostedes aquí esta moción, nos apoyamos. Grazas. Gracias, señor Guitán. Señor Gómez. No, simplemente manifestar a nosa decisión de voto que, por suposto, que vai ser aprobado. Nada máis. Grazas. Alguna intervención máis? No, por lo tanto, sometemos a votación esta moción. Votos a prol da moción. Queda aprobada por unanimidade. Seguinte moción. Seguinte moción presenta o Grupo Municipal CABE. Dou a palabra a
Jimena. Boa noite. Primeiro que nada aclarar que esta moción é un refundido de dúas mocións presentadas por Gondomar Concello Aberto e Manifesto Miñor. Gondomar Concello Aberto nace como unha candidatura de unidade para dar resposta aos múltiples problemas que ten o noso Concello. Pero tamén forma parte da súa esencia traballar na política sen perder de vista os acontecementos que afectan o mundo no que vivimos e, dende o Concello, non descoidar o compromiso coas persoas que sofren cando se precisa. As imaxes que estamos a ver a diario de miles de persoas que foxen da guerra tratando de acceder a Europa son insoportables. E ante a inacción dos gobernos, as persoas de xeito individual ou colectivo están ofrecendo a súa solidariedade para axudar. Unha vez máis, van por diante. É o noso deber como institución estar á altura desta mostra de solidariedade e xenerosidade. O artigo 14 da Declaración Universal dos Dereitos Humanos di: no caso de persecución, toda persoa ten dereito a buscar asilo en calquera país. Temos que cumplir este mandato. A responsabilidade de Europa para coas persoas refuxiadas a causa da guerra que vive Siria non se deben únicamente a cuestións humanitarias. A vontade de desestabilizar o Oriente Medio forma parte dunha estrategia de determinados gobernos dos estados dos países occidentais polo control xeopolítico desa parte do mundo e dos seus recursos. Como ten constatado Bruxelas, os países da Unión Europea violan con total impunidade os dereitos das persoas que solicitan asilo. En concreto, o artigo 18 da Carta de Dereitos Fundamentais da Unión Europea, que, en consonancia co artigo 14 da Declaración de Dereitos Humanos, exixe salvagarda do dereito de asilo para todas as persoas en clara necesidade de protección internacional. As políticas de inmigración e asilo practicadas en Europa, guiadas pola obsesión do que os gobernos chaman loita contra a inmigración ilegal, están a supor unha grave vulneración das nosas leis de asilo e dos tratados internacionais, xa que o bloqueo practicado das fronteiras impide que as persoas que foxen de guerras ou persecucións cheguen ao territorio de asilo. Miles de mortos en naufraxios do Mediterráneo, multitude de persoas atrapadas en zonas fronteirizas, mafias facendo negocio con elas para trasladalas a Europa, todo iso ten como punto de partida unha política de fronteiras cuxo obxectivo non é outro que o de impedir que os refuxiados e refuxiadas cheguen aos nosos países. Recoñecelos como refuxiados implica varias cousas: que o goberno español lle facilite a entrada, que se presente unha solicitude de asilo individualizada para cada persoa, que tal solicitude sexa admitida a trámite, que a partir de aí se lle dé a acollida que por lei teñen dereito os solicitantes de asilo, aloxamento, manutención, que reciban a atención legal necesaria para facer o seguimento da súa solicitude, que reciban asistencia psicolóxica, moi importante no caso dos refuxiados porque fuxiron de guerras ou persecucións, que reciban apoio para integración e asesoramento para inserción laboral, etc. Este é o marco de dereitos que ten un solicitante de asilo e é o Estado que non está obrigado a financiar. No mundo hai 60 millóns de refuxiados e non só os países ricos, precisamente aqueles que maior número acollen. A guerra de Siria xerou xa máis de 4 millóns, dos que os 28 países da Unión Europea acollen a menos o 10%. Só Turquía ten 5 veces máis refuxiados sirios que o conxunto de países da Unión Europea. A Unión Europea está obrigada a cumplir coa Convención de Xenebra sobre os refuxiados e abrir vías accesibles para que as persoas que foxen de guerras ou persecucións entren nos nosos países. As mortes no Mediterráneo e os dramas que viven as familias transportadas polas mafias acabaránse no momento con o que se abran as vías seguras. A experiencia demostra que as barreiras e os arames de espiño non sirven para nada. En 1993, Texas levantou a súa barreira na fronteira con México e o fluxo creceu. Un ano despois fixerono California e Arizona. Desde entón, a presenza de migrantes mexicanos en Estados Unidos triplicouse. As barreiras non só non serven para impedir a entrada de legais, senón que impiden a saída dos que queren regresar aos seus países. Co que custou entrar, ninguén se arrisca a facer o camiño de regreso. Así que o mellor sería ir pensando nunha política de paz activa, de resolución diplomática de conflictos, de prohibición da exportación de armas, negocio do que Alemanha é líder europeo e a Unión Europea líder mundial, nunha orden económica menos injusta e desigual, e nunha maneira de vivir menos climatística e máis sustentable. A Comisión Europea vende facer públicas estes días a cantidade de persoas refuxiadas que debería asumir o Estado español, 2.749. Esta cifra foi incrementada hoxe en 14.931, 160.000 en toda a Unión Europea. Desta cantidade, a Galiza lle corresponderá a súa cota para atender a cantos refuxiados e refuxiadas o necesiten.
No noso país temos infraestructuras dispoñibles e adecuadas para albergar a moitas destas persoas, como poden ser os 2 centros de tempo libre dependentes da Consellería de Traballo e Benestar situados en O Carballiño e Patos, con 350 e 260 prazas, respectivamente, que por desgraza fican baleiras e sen actividade grande parte do ano, tal e como se ten debatido en varias ocasións neste plenario do Concello de Gondomar. Vela aquí unha oportunidade para utilizalos e darlle unha rentabilidade social e xusta. Do mesmo xeito que hai anos moitos países acolleron os nosos refuxiados, tócanos nesta ocasión ser solidarios con esta catástrofe humanitaria. Xa é hora de abandonar os discursos do pánico económico, do prexuízo cultural e da discriminación étnica e asumir o compromiso de axuda coas persoas cando a precisan. Por todo o anteriormente exposto é polo que solicitamos tras o seu debate a aprobación polo pleno desta corporación municipal do seguinte. Acordo. O Pleno do Concello de Gondomar insta a Xunta de Galicia a que habilite a residencia de tempo libre de Patos como lugar de acollida temporal para as persoas refuxiadas. No Pleno local propoñemos a toma dos seguintes acordos. Adherirnos á rede de cidades e concellos refuxio, como xa fixeron máis de 55 cidades do Estado español, Barcelona, Madrid, Valencia ou A Coruña, entre outras, mobilizando todos os recursos institucionais e sociais dispoñibles, ademais dos inmóveis municipais, se os houber, que reúnan as condicións para esta acollida. Facilitar un rexistro de persoas e ou familias que estean dispostas á acollida, un rexistro que se conformará unha vez feito o correspondente chamado ao efecto, como xa fixeron outros concellos próximos ao noso, como é o caso de Cangas. Co fin de dinamizar e implicar a cidadanía neste cometido, serán convocadas con carácter urxente a unha reunión todas as plataformas sociais, ONGs, asociacións, veciñais, AMPAs, etc., e calquera outra entidade cívica, disposta a colaborar e a paliar esta situación extrema que se está a vivir en Europa. Gondomar é un concello solidario o que ninguna traxedia humana nos pode ser allea, polo que solicito o apoio unánime da Corporación Municipal para esta proposta. Grazas. Alguén pide a palabra? Señor Guitián. Para anunciar o noso voto, por suposto, a prol. Nos quedamos con esta frase: Gondomar é un concello solidario. Grazas, señor Guitián. Señor Gómez. Tamén para manifestar o noso voto que, por suposto, non podía ser menos, que vai ser a prol. Grazas. Ben, si mai, sometemos a votación esta moción. Votos a prol da mesma. Perdón. Ben, a ver, me dice o secretario que esta moción estaba refundida en outra moción que se presentaron tamén outro grupo político, entonces que se vota a moción en conxunto, o cual implica a retirada da outra moción. Listo? Sí, conxunto. Sí, conxunto. Votamos a moción en conxunto, por lo tanto, retiramos a outra moción que había para non fale volver a redundar do mesmo e queda refundida as dúas mocións en unha. Ben, ou se non pasa nada, facemos esta individualmente e sometemos a votación e a debate a seguinte. E por Ximena. O documento que linxa é o documento refundido. Na segunda parte, que son os acordos do pleno local, que son adherirnos á rede de cidades e concellos refuxio, facilitar un rexistro de persoas ou familias, dinamizar e implicar a cidadanía a todas as plataformas sociais. Digamos, esa é a parte da moción de Manifesto Miñor, e todo o anterior é a moción de Gondomar Concello Aberto. Portanto, eu xa lín como unha proposta refundida. Grazas. Entón, sometemos a votación a moción. Votemos o que leu a concelleira directamente. Ben, claro. Votos a prol. Queda aprobada por unanimidade a moción. A seguinte moción é presentada por Partido Grupo Municipal de Manifesto Miñor. Ten a palabra Antonio Araúxo. Grazas. Vale, sorry.
Gracias, alcalde. Boa tarde a todos e a todas. Antes de ler a moción, decir que vou facer un par de correccións ao final no último punto, que non son enmendas, son correccións de estilo casi, non? Onde di que as autoridades melloren e amplíen, pomos que as autoridades competentes, e logo onde se fala de acceso ao centro poñémoslle novo hospital. E cando se fala do transporte, pois decir da área sanitaria, decir tamén, neste caso, pois dende Gondomar, non? O sea, meter Gondomar, novo hospital por centro de saúde, por centro hospitalario, e autoridades competentes. Ben, como xa teñen a moción, xa leron ou xa se deron conta, esta moción vai sobre unha cuestión que nos afecta, sí que nos afecta directamente ás veciñas e os veciños de Gondomar, como é o asunto da apertura do novo hospital de Beade. É un tema serio, un tema grave, tan serio e tan grave como son as cousas que teñen que ver coa saúde da xente. Antes disto, eu quería decir tamén que non é a primeira vez que falamos deste asunto neste pleno, polo menos que eu falo neste pleno neste asunto e nestes termos, ademais, e é un pouco denunciar e poñer sobre a palestra ou sobre a mesa cal é a estrategia que normalmente se sigue dende os grupos de poder, desde os grupos financeiros incluso que mandan nos grupos de poder, cal é a estrategia privatizadora, non? Que é moi simple, ademais, e no caso de Vigo, pois vese incluso máis que simple, eu diría que é burda, non? E sempre é a mesma. Primeiro degrádanse os servicios públicos, logo se lle dá mala fama, que non funcionan, que non serven, que están mal xestionados, e entón, claro, como eso non funciona, hai que privatizar. Ou hai que seguir alimentando o negocio privado. No caso de Vigo, a cousa ainda é máis grave, porque por eso decía que era unha práctica como burda, non? Porque a maiores do negocio que xa está garantido nun hospital que nos vai a costar 3 veces máis que se fora financiado con cartos públicos, con ese truco que se inventaron, verdad? Pois a maiores diso non se pode aparcar senón é previo pago, e xa non digamos das dificultades que imos ter, se non se remedia, de chegar ao propio hospital. Evidentemente, o comentario de moita xente que inicialmente anotouse de Povisa para o novo hospital, moita xente xa empeza a decir para que me cambiaría, non? Ben, pois esa é a estrategia privatizadora en este asunto. Vou ler a moción. Ante os conflitos surdidos polo aparcamento de pago obrigatorio e outros problemas derivados da privatización do novo hospital de Beade, que está a desencadear unha forte protesta social e profesional, a Corporación Municipal de Gondomar non queremos ser allea a esta problemática por moitas razóns. Aproveito para decir aquí, como alguén xa dixo un día destos na prensa, decirlle ao goberno da Xunta que tantas miles de persoas que saen á rúa, os profesionais da sanidade pública, corporacións, etc., eu creo que non son nin manipulables, nin creo que tampouco estén equivocadas. Ben, as razóns son as seguintes. Primeiro, como xa foi advertido no seu momento por diversos colectivos de todo tipo, esta situación é a consecuencia do modelo adoptado polo goberno galego de financiar e construir o hospital recorrendo a colaboración pública-privada. É un eufemismo que se inventaron para disimular un pouco o negocio. Este modelo supón ceder ás empresas concesionarias a explotación do parking e outros servicios comerciais do hospital, tendas, cafeterías, lavandería, etc. Por non falar do laboratorio que tería que estar instalado no propio hospital e non andar subindo ou baixando de Beade para o Meixoeiro. A Consellería de Sanidade beneficia con esta decisión a concesionaria privada con millóns de euros a costa dos cidadáns e traballadores
discriminados a respecto dos atendidos por hospitais de financiamento e xestión pública, de outros hospitais. Segundo, pagar obrigatoriamente por aparcar o novo hospital supón un copago máis para os pacientes e para os seus familiares, especialmente para os que viven máis afastados do centro, que carecen de transporte público suficiente como alternativa ao vehículo particular. En terceiro lugar, os precios fixados para aparcar polos Sergas e a concesionaria son moi elevados, malia a que esta última teña o negocio asegurado, cunha clientela cautiva e sen competencia de ningún tipo. Por non poder aparcar, non se pode aparcar ni siquiera nas beiravías, porque hasta nin deixar un sitio para poder aparcar os coches. Hasta ese detalle tiveron. O Sergas fixou no prego de condicións do contrato uns precios abusivos similares aos dos parkings de Vigo. 1,86 euros a primeira hora até un máximo de 12 euros para todo o día. Resulta rechamante que os precios sexan aínda máis altos para quen acude ao servicio de urxencia. Cuarto, consideramos que a resposta dos Sergas ás propostas dos cidadáns e traballadores é injusta e irracional. Para os usuarios, fíxanse 12 euros ao día, os que supoñerá un importante desembolso para quen teña familiares con enfermidades graves que exixen unha hospitalización prolongada. Isto suporá 360 euros ao mes, que é a metade da pensión media de Galicia ou de moitos dos novos salarios tras a reforma laboral. Para os traballadores, dispoñerán de 500 prazas gratuitas de acceso indeterminado. Este número é claramente insuficiente, dado que a plantilla é de 3.000 persoas, en quendas de 750, o que supoñerá que máis da terceira parte deberán de pagar 40 euros ao mes. Isto é unha reducción salarial discriminatoria e injusta respecto de quen traballa noutros centros sanitarios públicos. Por todo isto, propoñemos ao Pleno a aprobación, se procede, de dirixirse á Xunta de Galicia, a Consellería de Sanidade e os Sergas co obxecto de denunciar e de propoñer o seguinte. Denunciamos os graves perxuicios asociados á privatización dos hospitais, maiores custos a financiar cos nosos impostos, importantes recortes nos recursos e novos copagos, que ademais non teñen en conta as diferencias entre rendas. Segundo, propoñemos que se habiliten prazas de aparcamento gratuitas, alternativas e próximas, claro, ao novo hospital, para evitar estes novos e inxustos copagos por usar os servicios sanitarios. E por último, que as autoridades competentes melloren e amplíen o transporte público de acceso ao novo hospital e que cheguen a todos os concellos da área sanitaria, neste caso, especialmente dende Gondomar. Gondomar, 9 de setembro de 2005. Nada máis, por agora. Grazas, señor Araúxo. Intervencións, señor Guitián, ten vostede a palabra. Grazas, señor presidente. Ben, por a nosa parte, estamos de acordo con esta moción no relativo o que se trata de propoñer nos puntos 2 e 3. Con respecto ao primeiro punto non estamos de acordo. Por outra banda, habería que pensar se tamén desde o Concello de Vigo deberían involucrarse máis na apertura do hospital, incluso tendo ou facendo tamén zonas para aparcamento ou para outros servicios relacionados co mesmo. Incluso garantir de maneira máis adecuada o transporte dentro da propia cidade hasta o novo hospital. Pero bueno, por ceñirnos á moción, por a nosa banda, estamos de acordo cos puntos 2 e 3, se vostedes teñen a ben retirar o punto 1, nos votaremos a prol, e por a nosa parte estaríamos así conformes e pode salir unha moción aprobada unanimemente. Se insisten en manter o punto 1, nos non vamos a votar a prol. Grazas. Gracias, señor Guitián. Señor Araúxo, ten vostede a palabra, que ao final é quen asina... Ben,
Claro, é que suprimir o primeiro punto sería deixar a moción sen ningún tipo de valor, ni siquiera simbólico, non? Porque todo isto que ven no segundo, no terceiro, máis todo o que falei antes, pois é a consecuencia da privatización deste hospital. Entón, iso que temos que ter claro. Eu, por exemplo, eu non sei vostedes, pero eu participei, supoño que como moitísimas persoas que están aquí presentes, e corporativos incluídos, participei na manifestación de hai uns días en Vigo, precisamente para protestar por este asunto, non? Eu que estou abonado a casi todas as manifestacións da contorna e do resto do país, podo decirlle que nunca vin tanta xente movilizándose por algo evidentemente tan grave. Eu tamén, despois de acabar a manifestación, pois tiven a ocasión de falar con algunhas das persoas que se dirixiron ao público e que votaron os discursos, e fixenlle unha crítica amable, se quere ver así, que estaba moi ben todo o discurso que votaron ali, que eu compartía, pero que a ese discurso le faltaba, para o meu modo de ver, unha parte moi importante. E iso vega a conto co argumentario que lle quero dar ao señor Guitián por a eliminación deste punto. Faltaba nese discurso algo para min, para nós, importante, porque ali falouse de todos os males que supón a privatización, falouse incluso se pediu a grito pelado a dimisión da conselleira de Sanidade, que pode estar moi ben, pero o problema non é ese. E ali faltou un exercicio mínimo de pedagogía política que eu quero facer aquí, que é dicirlle a toda aquela xente que se manifestaba ese día en Vigo, esas 200.000 persoas, igual que eu vou non dicir agora aquí, que padecer estas cousas que estamos vendo que pasan na sanidade pública e noutros servicios públicos non é unha maldición ou un castigo divino, non o é, nin tampouco é que hai unha conselleira que é malísima e resulta que se dedica a recortar polas noites os gastos da sanidade pública ou a privatizar. Nin siquiera é culpa, probablemente, do señor Feijóo, pobriño el, que o único que fai é defender o indefendible que lle mandan en Madrid. Que se vai facer? Quero decir que isto non é unha maldición divina, sino que isto é a consecuencia dunha política predeterminada por un partido político que nos goberna, que neste caso é o Partido Popular, o que vostede, señor Guitián, non se atreve así a defender, pero tampouco a atacar, digamos, o que vostede entende atacar se aproba esta moción, verdad? Sino que estas políticas veñen dadas, ou estas consecuencias veñen dadas por esas políticas que estes gobernos practican deliberadamente e que todos sabemos que teñen a intención de seguir practicando. E este mínimo exercicio de pedagogía política, que era o que eu lle decía aos que falaban ali na manifestación de Vigo, hai que decilo porque seguramente entre aqueles 200.000 manifestantes, igual que aquí, legítimamente, non serei eu quen critiquese, pois habería moitos miles e miles, probablemente centos, de votantes do Partido Popular, que teñen que saber que votar determinada opción en determinado momento ou a determinados gobernantes, pois leva consigo determinadas políticas e determinadas consecuencias. Neste caso, para algo tan serio como é a saúde. Quero decirlle que isto non é un castigo divino, unha maldición divina que periódicamente nos toca aos galegos, pois unhas veces é o leite, outras veces é a sanidade pública, ou outras veces, como xa pasou en Gondomar, desgraciadamente no Valmiñor, pois que nos meten unha autoestrada por riba como se fora un castigo xa puro e duro. Non, eso responde a políticas predeterminadas de partidos políticos que é certo que nos programas electorais é certo non o contan, pero que logo que sí que fan, non?
Polo tanto, pois, eu quería decir eso, non vamos retirar este punto, vámoslo manter, xa digo porque retiralo sería desnaturalizar o sentido da moción, totalmente. Nada máis, gracias. Grazas, señor Araúxo. Queda, polo tanto, a moción intacta como foi presentado ao inicio da mesma. Ten a palabra o señor Gómez. Nada, simplemente a nosa decisión de voto que vai ser a prórroga. Vamos a votar por esta moción. Nada máis. Moitas grazas. Alguén máis pide a palabra para intervir? Nadie. Por lo tanto, sometemos a votación esta moción. Votos a prol da mesma. Abstencións. Votos en contra. Queda aprobada esta moción por maioría. Decir que o Partido Socialista, o Grupo Municipal Socialista, presenta unha moción similar, por mesmos termos que aquí agora mesmo tratada, polo tanto, como coincide e queda salvagardada ademais a sanidade pública como un dereito fundamental, non procede redundar do mesmo e retira esta moción que estaba presentada. Por lo tanto, pasamos á seguinte moción, que é unha moción presentada por o Grupo Municipal CABE, e doi a palabra a Josué Villar. Grazas. Boa noite a todos e todas. A Comisión Europea iniciou a negociación cos Estados Unidos para o desenvolvemento do Tratado Transatlántico de Comercio e Investimentos, en inglés TTIP, en 2013. Desde entón, a Unión Europea e os Estados Unidos están a negociar, de costas á cidadanía e aos seus representantes políticos, parlamentos, un amplo acordo de liberalización de comercio e investimentos, que representa un serio perigo para a democracia, a soberanía e a debida protección dos dereitos humanos e a natureza, antepondo o interese comercial dos investidores e empresas transnacionais ao interese xeral. O TTIP inclúe medidas para a protección dos investidores a través de mecanismos de arbitraxe inversor-estado, que establecerán compensacións económicas dos estados aos investidores cando se reducen os beneficios futuros dunha compañía, aínda que isto implique a desprotección de dereitos laborais ou da natureza, e onde, ademais dos altos custos, as decisións son firmes e non poden ser apeladas. A cidadanía interésalle que os servizos públicos sexan eficientes para asegurar unha boa calidade de vida. O Tratado de Lisboa concede aos Estados membros da Unión Europea a competencia para definir e organizar os servicios do interese xeral. En contraste con isto, os acordos comerciais implican a miúdo o risco de restringir as políticas públicas con cláusulas freo, especialmente no campo dos servizos públicos. Calquera clase de acordo, incluindo a contratación pública, debe conducir a aumentar as garantías e non a reducilas. O TTIP non debe, a súa vez, pôr en perigo os aspectos progresivos da Lei de Contratación Pública da Unión Europea, xa que estes permiten que se realicen as contratacións públicas tendo non só en conta o prezo, senón tamén outros aspectos como os ambientais e os sociais. O TTIP, ao perseguir a liberalización total dos servizos públicos e a apertura de prestación dos mesmos ás empresas transnacionais, así como as compras e licitación de bens e servizos das administracións públicas, pon en perigo todos os servizos e compras públicas, en todos os niveis de poder, e compromete a habilidade dos representantes elixidos para administrar libremente as súas comunidades, así como proporcionar a industria, emprego e iniciativas locais. Deste xeito, as leis do comercio priman sobre calquera outra consideración social e ignoran calquera legislación continental, estatal, nacional, regional ou local. As comunidades atópanse dominadas por axustes estruturais restrictivos debido aos acordos e as políticas de libre comercio e de protección do investidor. Esta lógica desmantela os servizos públicos e suprime a liberdade dos poderes locais para fornecer os servizos públicos e satisfacer as necesidades sociais das súas poboacións, atendendo a políticas e plans de desenvolvemento industrial
e de fomento da industria e emprego locais. As cidades e os municipios europeos recoñecen a importancia do comercio de mercaderías e de servizos para o benestar da cidadanía. Con todo, a competitividade e o desenvolvemento económico non deberían ser os únicos criterios para determinar os acordos comerciais tales como TTIP. Así mesmo, os aspectos ecolóxicos e sociais teñen que ser considerados en calquera negociación comercial bilateral. As administracións locais, ao estar preto das necesidades dos seus povos, teñen o deber de inserencia e de resposta respecto do que plantea o TTIP, se non queren ser corresponsables de poñer as persoas e ao planeta en perigo. Sendo as administracións locais sendo as canles adecuadas para promover os servizos públicos e industria e emprego locais, esfórzanse para a súa promoción como resposta ao interese común. Tamén están obrigadas a resolver os retos sociais, económicos e ambientais e, conseguintemente, a defender a universalidade dos servizos públicos e a protección da cidadanía. As colectividades locais desean ampliar o debate público e democrático sobre o que está verdadeiramente en xogo tras este tratado e a sorte que correrán os servizos e compras públicos. O comercio e o investimento soamente poden contribuir ao ben común e conducir a intercambios económicos e socialmente beneficiosos se se respecta as necesidades humanas en todo lugar e non se basea no beneficio dos especuladores financeiros e das empresas multinacionais. A eliminación programada e progresiva dos servizos públicos e, ao mesmo tempo, a eliminación programada e progresiva da solidaridade e da democracia. A apertura máxima dos servizos e as compras públicas, a competencia, produce efectos contraproducentes en canto á súa accesibilidade, a súa calidade e o seu custo. Os dereitos sociais son dereitos inalienables, polo que non poden depender exclusivamente da lógica do mercado. Súa existencia diversificada de servizos públicos socialmente útiles permite asegurar unha calidade de vida digna para todos en todas partes, en estreito nexo co exercicio real da democracia. O control público debe preservarse para garantir o acceso aos bens comuns e a creación de novos servizos públicos, así como para favorecer a industria e emprego locais. Por todo anteriormente exposto e polo que solicitamos tras o seu debate, a aprobación polo pleno desta Corporación Municipal do seguinte acordo. 1. Declarar ao Concello de Gondomar como Concello oposto ao Acordo Transatlántico de Libre Comercio e Investimento, en inglés TTIP, defendendo os servizos públicos básicos para a solidaridade e redistribución social. 2. Solicitar do Ministerio de Facenda e Administración Pública do Goberno de España o seu apoio a todas as iniciativas dirixidas a manter o carácter público dos chamados servizos socialmente útiles. 3. Solicitar do Ministerio de Economía e Competitividade do Goberno de España a suspensión das negociacións do TTIP e outros acordos comerciais similares coa finalidade de conseguir que 1. Mecanismos como ISDS, que falamos mecanismo de arbitraxe inversor-estado, ou similares, non sexan incluídos neste nin en ningún outro tratado. Que se defenda a actual política reguladora da Unión Europea e dos seus Estados membros, de xeito que non se perdan competencias en materias de legislación social, protección ao consumidor e medio ambiente. Que o tratado non se limite a obxectivos meramente económicos e que lle dea a mesma importancia e consideración aos obxectivos sociais e aos ambientais. Que se termine a actual falta de transparencia das negociacións, se faga pública toda a información e se abra un debate público na Unión Europea e nos seus respectivos parlamentos nacionais. Por último, que os servizos públicos e a propiedade intelectual sexan excluídos de dito tratado. Gondomar, 8 de setembro de 2015. Grazas, Josué Villar. Algúnha intervención sobre
sobre esta moción? Ninguna. Sometemos a votación a mesma. Quere intervir vostede, señor Gómez? Simplemente para manifestar a intención de voto que vai ser a prova. Nada máis que eso. Grazas. Sometemos a votación... señor Guitián, perdone, ten vostede a palabra. Por respeto, nós tamén vamos a anunciar o noso voto que vai ser en contra. Grazas. Algúnha intervención máis? Ninguna. Ben, sometemos ao final a votación esta moción. Votos a prol da mesma. Abstencións. Votos en contra. Queda aprobada por maioría. Acabamos as mocións que estaban presentadas debidamente en tempo e forma. Algúnha outra moción de urxencia? Señor Gómez, xustifique a urxencia da moción. Moitas grazas, está vostede do uso da palabra. Empezamos a primeira, vai un pouco en base así. Perdón, estaba apagado o aparato. Ca que retirei, que vai ser unha moción máis ou menos baseada no mesmo, que agora ya redactarei, pero vamos a cambiar, en vista de Bengo, hubo un pequeno fallo caligráfico aí, vamos a cambiarla, vamos a pedir, en vista que estamos a final de ano, e se chegamos, se non nos apuramos a pedilo o oral, pois despois temos o problema do de Bengo, como di o señor del Río, entonces é o motivo da urxencia de levar esta moción xa para que dé tempo a comunicar o oral e tomar as medidas pertinentes para pedir a supresión da tasa do imposto do lixo do ano 2016. Grazas, señor Gómez. Considera vostede que está justificada a urxencia? Sí, por suposto. Damos paso entonces a votación da mesma, a votación da inclusión da orden do día. Perdón, que falta un corporativo que ausentouse un momento pedindo preceptivo autorización ao presidente da corporación. Non me había dado con tanto de falar, perdón. Ben, esperamos un ITRE que chegue. Non que... Grazas. Desculpen. Continuamos co pleno da corporación. Entonces, justificada a urxencia da súa moción, señor Gómez, vamos a someter a votación a inclusión da orden del día dita moción. Votos a prol da ausencia desta moción. Queda aprobada por unanimidade. Señor Gómez, ten vostede a palabra para entrar do fondo da cuestión, esbozar e expor a súa moción. Grazas. Moi ben, vamos a ver. O que se pide aquí, como dicía, é a supresión da tasa pola recollida do lixo do ano 2016. Comenzo a lela. Con motivo da aprobación en sesión plenaria na pasada legislatura, o día 5 de 7 de 2010, da aprobación inicial da ordenanza fiscal reguladora da tasa polo servicio de recollida do lixo, cos votos favorables do PP e CDL por aquel entón o goberno municipal. Señor Gómez, si solo advertirlle que si por non sé pode pasar a
digo a explicar a moción, se non quero volver a leela porque a coñecemos, se non hai ningún problema. Sí, Vale, gracias. sí. O que, vamos a ver, a moción explicámola e non a leemos entonces. Vamos a ver, polo que dicía, e todo eso no ano 2010 foi aprobada a taxa do imposto do lixo, cando no ano 2014 se pasou o recibo do ano 2013, agora neste momento está chegando a veciñanza o pertencente ao ano 2014, polo cal no próximo ano 2016 pensamos que a veciñanza lle vai chegar un recibo do ano 2015 e outro 2016, e se os deixamos seguindo aplazado, algún ano lle van a chegar dous recibos, non? Polo cal, nos, Iniciativa por Gondomar, pedimos a supresión da taxa pola recollida de luxa do ano 2016 para que non someter a veciñanza a pagar dous recibos no mismo ano. Que pedimos o acordo noso, o pleno, que o pleno da Corporación Municipal de Gondomar aprobe a retirada da taxa pola recollida do lixo pertenecente ao ano 2016, trasladando de bandito acordo con urxencia o oral, para tomar as medidas pertinentes, que non haxa problema de debenco, e que se anule o ano 2016, no ano 2016 pagarase o 2015, e despois a partir de aí, cada ano, o que toque. Eso é o que pedimos nesta moción. Moitas grazas, señor Gómez. Algúnha intervención ao respecto desta moción de urxencia? Señor Guitián, ten vostede a palabra. Non nos vamos a extender nada, igual que antes. Por coherencia, porque pensamos que debe ser así, imos votar en contra. Pensamos que unha taxa que está instaurada, que teñen todos os concellos iba a decir do mundo, pero bueno, de Europa, vamos a decir, por quedar así, dende logo de Pontevedra, o normal que Gondomar teña tamén. O feito de que se cobre a ano vencido non ten nada que ver. Por certo, entendemos que en ningún momento se cobrou a taxa con efecto retroactivo, sino que o ano 2013 estaba debentada a taxa, a partir de 1 de xaneiro, e simplemente se cobrou no 2014. Este ano se vai cobrar o 15, o 14, e o ano que ven, así se lle dixo oral o goberno anterior, cobrarán o este ano, 2015, o ano que ven, este ano. Cada ano, unha taxa correspondente ao ano anterior. É así de simple. Por suposto, estamos en contra, creemos que isto sigue a máxima que se utiliza, que quen contamina paga, quen produce o lixo paga e quen o produce o veciño o cidadán. E por iso hai unha taxa de lixo, nada máis e nada menos. Por suposto, votamos en contra da supresión dunha taxa medioambiental. Gracias, presidente. Grazas, señor Guitián. Señor Gómez, temos a palabra. Señor Guitián, eu respeto a decisión de vostedes xa no seu día, cando ainda tiñamos sin aclarar o do IBE, que, bueno, isto seguiremos moitísimas voltas e moitos plenos, que o que a taxa, parte da taxa do lixo parecía que se cobraba no IBE, cando estaba sin aclarar, pois era unha taxa no seu día, vostedes, o goberno, que eran 7 do PP máis 2 do CDL, que só aclarei antes, que non foi este que fala, o dicente, non foi quen o aprobou, señor del Río. Non foi o Vicente quen aprobou. Pero, bueno, iso xa está, creo que máis que aclarado, e me parece, bueno, non me extraña nada que voten en contra. Ustedes non seu día querían que a xente pagara, pero, bueno, foi unha pena. Se no ano 2012 o aprobaron, porque no 2013 non lle empezaron a cobrar a veciñanza. Dice que, bueno, que van a pagar un recibo cada ano, tamén o dice o señor del Río, que estemos tranquilos, pero nós queremos estar moi tranquilos. Aquí pode chegar en calquer momento un goberno e dicir, agora, para o ano que ven, cóbrase a do 2015, claro, agora estamos con recibo do 2014, vamos a poñer un exemplo, mes de xaneiro, mes de febreiro, hai un cambio de goberno en marzo, estou dicindo dentro de 4 anos, que son as datas de selección máis ou menos. Ven un goberno novo e di, a taxa do lixo está sin cobrar o imposto do lixo deste ano, e o pasa. Nós queremos que quede moi tranquila a veciñanza, nós queremos que paguen un solo ano e deixalo zanjado. Por iso pedimos a eliminación da taxa de un ano, en este caso do 2016, para que a partir de aí se pague cada ano como toca, como digo outro, borrón e conta nova. Iso é o que é. En un principio nada máis.
Grazas, señor Gómez. Señor Pauliño de Río, concelleiro de Economía e Facenda, está vostede de uso da palabra. Grazas. Ben, señor Gómez, o goberno non se vai a extender demasiado porque o argumentario é basicamente o mesmo, pero con máis llenca. Novembro do 2014, decía vostede: eu propeño 2013 e 2014 non cobralo e a partir de 2015 cobralo. Un mes despois di: millor que se suprimo do 2015. Un mes despois, primeiro di non cobrar 2013 e 2014, e a partir de 2015 cobralo. Pleno ordinario número 12 de 2014, do outubro de 2014. No pleno de decembro, de novembro, perdón, un mes despois, vostede di: bueno, que se suprimo 2015, o que un mes antes quería pagar. Agora vostede trae ao principio desta sesión plenaria a supresión do 2015 e acaba coa supresión do 2016. Non sabemos que vai opinar mañá, ou se dura isto 5 minutos máis. Isto non é serio. Isto non é serio, señor Gómez. Por lo tanto, nos llevamos a decir, este é un tema que está solucionado. Yo dixemos na miña primeira intervención. E evidentemente haberá que respetar o procedimento administrativo para que os acordos que se tomen despois surtan efecto e que haxa seguridade xurídica. E no tema financiero tributario, ya volvo a repetir, vamos a xustas, nos vamos a votar en contra desta moción por dous motivos. Un, porque vostede non ten credibilidade ninguna de traer esta proposta a pleno. Cando votou a pro de declarar incompetente a esta corporación neste tema. E en segundo lugar, porque non pode vostede estar cambiando de criterio constantemente. Votaremos en contra. E, terceiro, máis importante, para a súa tranquilidade dos veciños e veciñas de Gondomar, se vai a pagar unha taxa por ano. Gracias, señor Del Río. Señor Gómez. Señor Del Río, como cambiaron as cousas? De estar no goberno a estar na oposición. Como cambiaron? Que ben montas películas. Vostede, con todo o cariño do mundo, lle digo, para actor, vostede tiña futuro. Usted pinta as cousas de maravilla. É moi bueno como actor. Vamos a ver, dice que pido a supresión do ano 2013 cando o señor Arouso pedía do 2013, eu tamén pedía do 2014. En vista de que, polo informe que había en aquel momento de intervención, non se podían anular, senón que se anula do 2015. Ahora, pois tampouco, porque se quixera a moción que truxen eu informando debidamente o oral e gestionando como se quixera, igual se podía eliminar do 2015, pero non vamos a entrar nese debate. Pido a do 2016, se non é unha e outra, habrá que eliminar un ano os veciños, non? Pero vostede pinto dunha maneira que dá gusto. Carai, como cambiou de opinión. Cando estaba na oposición non sabía que había o de Bengo, non sabía que non sei que, non sei cuánto. Ahora votaba a prol sempre de todas as mocións cando era para retirar un imposto dos veciños, da veciñanza. Dicen que estiamos tranquilos, pero hasta que truxen eu aquí a moción, vostedes non levan 3 meses e uns días no goberno, non comunicaron nunca. En comunicación son vos, todo o goberno, quero dicir, os 3 grupos que están no goberno, ou 5, non sei cantos están, nos medios e nas redes sociales, sí que comunican moitas cousas. Non comunicaron que iban a retirar ningún imposto do lixo. Agora que Iniciativa por Gondomar trae esta moción, podemos estar tranquilos. Bueno, nos vamos, por suposto, vamos a votar a prol, claro. Nós non queremos que haxa nun ano 2 impostos, nin que os gondomariños estén pendentes sempre aí dun imposto. Non sei como van a facelo, pero bueno, farán a súa maneira. Pero que se sepa que a solicitud da supresión é a iniciativa de Iniciativa por Gondomar. Casi non rompe un trabalenguas, como dice outro, non? E nada, que nos seguimos ca moción e pedimos que rectifiquen e que voten como facía cando estaba na oposición.
Ahora, claro, ahora hai que mirar informes, hai que mirar intervención, hai que mirar todo iso. Ahora que está no goberno, cando estaba na oposición, cuidado, igual falaba aí media hora dándolle 50 voltas, pero bueno, é moi bueno. Eso, teño que reconocer que é moi bueno, a montar bien, Sí, pero bueno, que no se para nada non movemos ningún ápice en esto. Que nos queremos que se elimine un recibo da tasa do lixo. En este caso, para que non haxa problemas, para que non haxa devengos, para que non haxa tal, 2016. Nada máis. Moitas grazas, señor Gómez, por a súa intervención. Alguén pide a palabra? Nadie máis. Damos por concluída este debate. Sometemos a votación esta moción. Votos a favor da moción. Abstencións. En contra. Ben. Ten vostede, señor Gómez, outra moción de urxencia. Está vostede do uso da palabra para xustificar a urxencia. Señor Gómez, ten vostede a palabra. Bueno, esta moción, sin querer, falamos nela nun punto, isto é sobre o certamen de poesía, o premio de poesía Vitoriano Taibo. A urxencia é dado a proximidade do certamen en vista dos problemas, os problemas que ten a entidade para sufragar os gastos que costa este certamen, e tamén sabendo os problemas que hai no Departamento, na Concejalía de Cultura, ainda que se intenta levar, pero creo que sobra sitios onde meter esos cartos que se aprobaron na modificación de crédito, e como dicía antes, ante a proximidade do certamen, nos queremos dar unha alternativa para unha opción, creo que importante, para isto, polo cal a urxencia, porque isto se está aproximando o certamen. Ese é o motivo da urxencia. Grazas, señor Gómez. Sometemos entonces a urxencia para esta moción para a súa inclusión do orden do día. Votos a prol da urxencia da moción do señor Gómez. Todos a favor, aprobada por unanimidade a urxencia. Señor Gómez, ten vostede a palabra. Moi ben, pois paso a ler ya a poesía. Con motivo da celebración da 8ª edición do Premio de Poesía Vitoriano Taibo e tras os acontecementos derivados entre o organismo organizador Instituto de Estudos Miñoranos e a entidade local menor de Morgadáns, é preciso, en primeiro lugar, puntualizar aspectos importantes que non deben de pasar por alto. Aínda que é certo da existencia do convenio suscrito no seu día entre ambos organismos, non mesmo é certo a situación económica existente a día de hoxe nas arcas baleiras da entidade. En ningún momento por parte da entidade, neste caso, polo seu presidente, existe unha opción, unha oposición á celebración do citado certamen, senón que a realidade financiera é a que, como ben saben vostedes, ninguén pode dar algo que non ten, como en este caso, o diñeiro, que é o problema. Dita situación financiera non existe por casualidade, xa que como quedou no seu día acordado, dita entidade debía de recibir no primeiro trimestre de cada ano e que por lei corresponde do 25% dos impostos recadados polo Concello na parroquia no ano anterior. A día de hoxe, que xa estamos a acabar o terceiro trimestre, aínda débeselle, entendemos que en primeiro lugar a responsabilidade recae no goberno anterior que gobernou ata o día 17 de 6 de 2015, pero non é menos certo que o novo goberno rese desde o día 13 de 6 de 2015, fai xa máis de 3 meses e sigue sin cumprir o devandito acordo.
Como ben di, o director do IEN, de denunciarse de bandito convenio, debeu de facerse no mes de marzo, e por aquel entón o actual alcalde pedáneo, señor Gregores Méndez, non estaba a ostentar o cargo, o cal accede despois de gañar as eleccións o 24 de maio, sendo a súa investidura o día 22 de 6 de 2015, e que, como se acredita, sería inviable o que comunica por carta o señor Gregores, o director do IEN, e a realidade. Como financia un premio cuxo importe ascende a 5.500 euros, quedando pendente de abono máis de 30.000 euros en obras que están sen pagar desde fai 4 anos. E para máis inre, a Administración Municipal en un exercicio máis seguen sin cumprir co estipulado por lei. Tamén son conscientes da situación financeira existente na Consellería de Cultura, desde o Concello, por información recibida por algún membro do Goberno, e suscrito tamén pola prensa, e que o Goberno, por medio dun dos seus portavoces, manifestou o Goberno fixo os deberes. A reserva dun montaxe de 4.000 euros na modificación de crédito que se levou hoxe aquí a esta sesión plenaria. Por todo iso, en aras de contribuir a non dañar máis a precaria situación económica tanto da entidade local de Morgadáns e da Consellería de Cultura do Concello de Gondomar, e polo que levo a este pleno a adoptar o seguinte acordo: que a asignación correspondente ao presente pleno dos 17 corporativos ESA doada e destinada para sufragar os gastos de financiamento do 8º Premio de Poesía Victoriano Taibo, e que por parte da entidade local menor de Morgadáns procédase a colaborar con todos os medios materiais e de infraestructura como nas edicións anteriores. Esta é a proposta de iniciativa por Gondomar que propomos. Gracias, señor Gómez. Intervencións. Ben, señor Gómez, vamos a ver. O que vostede pide aquí hoxe, isto obedece a un patrón que se chama demagoxia, así de claro. Pero voulle decir por qué. Sí, voulle decir por qué. Porque se ainda vostede pedira para o Concello, que ao final vostede é corporativo do mesmo, ainda podía ser entendido. Pero que vostede primeiro faga de portavoz da entidade local, cando vostede non ten representación ali, xa non é de recibo. Fala vostede de que a entidade está nunha situación precaria, que non ten cartos, que debe 30.000 euros. Non sei como coñece vostede esos datos, porque, dende logo, son descoñecidos para todos e para todos. Non sabemos verdadeiramente cales son as débedas da entidade local, algo que a mí xa me gustaría coñecer e que pretenderei coñecer. Vostede o coñece, ben, me parece moi ben. Voulle decir, mire, isto é algo moi sencillo. Por un lado, hai unha cousa que é coherencia política. Vostede pode estar de acordo ou non con este certamen literario. Vostede, se estuvera das súas facultades de suprimilo, podría facelo dentro da acción política que ten encomendada. Pero que aquí partimos da base de que hai un convenio asignado entre unha institución e unha administración. E ese convenio, por si vostede non o sabe, ten forza de lei. Ese convenio está arreglado, está recollido no dereito administrativo como un acto administrativo, donde vostede se compromete a levar a cabo un certamen e donde xenera unhas expectativas de futuro en terceiros que fan que aspiren a ese certamen e que se esforcen a participar en él, porque despois deso hai un recoñecemento literario e económico. Vostede, dentro das súas facultades, señor Gregores, cando chega ao goberno da entidade local, poderá, dentro da acción política, tomar medidas a posteriori do que fai, pero ten que asumir as obrigas que ten a administración, porque a administración non somos nin Paco Ferreira nin Manolo Gómez. A administración é un ente público que dá igual quen este ao cargo do seu momento, ten que concadenar todas esas obrigas. E vostede ten unha obriga con este instituto, que é acabar e rematar este certamen e afrontalo. Se non o quere facer, eso podría incluso ser discutido dos tribunais do contencioso. Ben,
Nós, como goberno si quere supramunicipal por encima da entidade local e atendendo, ademais, a un xesto de responsabilidade institucional, decidimos, a pesar de que non tiñamos cartos e orzamento para afrontar ese gasto, facer unha modificación de crédito e reservalo. Sabe para qué? Para deixar de andar en liortas e para que Gondomar non sexa cabeceira de Google unha vez máis. Para que Gondomar non saian todos os medios de comunicación dicindo que non apostamos por a cultura, que non apostamos pola literatura, por a poesía, e que non recoñecemos a historia e a quen formou parte dela, que é Victoriano Taibo. Para eso, o Concello de Gondomar asuma a súa responsabilidade por encima, incluso dos intereses partidistas, e afrontan esta partida orzamentaria para non sair dos medios e para non ser unha vez máis motivo de escándalo. Pero voulle a decir unha cousa, non den por feito tamén que isto vai a ser así, porque dende aquí, hasta que eso pase, ainda se van a escribir moitas cousas. Vostedes teñen unha obriga con Cullén, cumpran. Vostedes teñen unha obriga cos veciños, que é gobernar e sacar a entidade local do atolladero que decían que estaba metida. Como nós temos unha obriga tamén, que é de facer xestión política e deixar de queixarse dos gobernos anteriores. En iso estamos. Empezamos a asumir esas responsabilidades o primeiro día que chegamos ao goberno, como vostede ten que asumilas. E desde logo non pasan por ir chorando por as esquinas e non cumplindo cos contratos que ten feito. Voulle decir máis, se vostede quere debate político, se vostede quere saber o que dice o povo, se vostede lle quere dar a oportunidade aos veciños de Morgadáns para que decidan se queren un certamen literario ou non da súa parroquia e para que recoñezan ademais a cultura e a quen fixo cultura da mesma, convoque vostede un pleno extraordinario e someta as partes para que poidan intelectuar e que falen do nombre de Morgadáns e que decidan, porque vostede está en minoría. Vostede non ten autoridade suficiente para sacar acordos como pretende. Vostede o que ten que facer por responsabilidade política é eso, xenerar un pleno extraordinario. Ese pleno extraordinario que o Partido Socialista anuncia, ou xa aquí, como anunciou xa en outro momento, vai a pedir para que debata o povo e a parroquia de Morgadáns sobre un tema tan trascendental e crucial como a cultura. Eso é o que ten que facer usted, por o debate encima da mesa e abrirlo a parroquia. E despois ten que facer outra cousa, créame. Non sei como vai a facelo, como eu non sei como vou a facer con tantos débedas que me atopei e que me vou a topar. Pero, dende logo, non pasa por pasarlle a pelota a outras administracións. Vostede ten que afrontar esas débedas de 30.000 euros. Vostede ten que fiscalizar a labor de outros gobernos e se cree que verdadeiramente non son correctas, ten que instar vostede a quen proceda. Chámese Fiscalía, chámese Tribunal de Cuentas, etc. Pero mire, si quere suprimir o certamen, suprimo. Si cree vostede que está do uso e das facultades de facelo, suprimo. Suprimo para o ano que ven. Eso sería o normal. Se o quere suprimir, incluso non pagando e non respondendo políticamente e administrativamente con quen ten obriga de facelo, fago tamén. Pero dígallo a xente e deixe que a veciñanza de Morgadáns, a través dos seus representantes políticos que aquí temos, opinen e falen. E do que decidan en ese pleno se levará a cabo, porque o pueblo e a parroquia falou. Vostede o que non pode facer é primeiro anunciar unha cousa e cando esa cousa lle ven de volta intentar remendala. Entón, que lle vamos a decir para acabar? Ou, se me permite, despois doulle a palabra e vostede pode explicarse. Eu creo que a parroquia de Morgadáns, que a entidade local ten un compromiso adquirido de dereito co IEN que debe afrontar. Creo que eso é o xusto. Se vostede non o fai, alá cada quen. Nós, a prol da literatura, a prol da cultura, non vamos a deixar caer este certamen. Vamos a rescatalo, porque creemos, ademais, estamos convencidos que algún día Victoriano Taibo será unha figura que será reconocida en todo o país e incluso será homenaxeada os días das letras galegas. E cando eso pase, moitos mirarán hacia atrás e lembrarán a usted
como esa persona que non apostou por a parroquia, e nos levarán a nós, como aqueles que apostamos por a cultura. Pero non nos intente pasar a pelota ao Concello. Non, asuma as súas responsabilidades. Asumas, de verdade, señor Gregores. Non xogue con isto, que está xogando ca ilusión de moitos e moitos e moitos autores que chegan aquí e que están orgullosos de participar en este certamen. Nos, por suposto, que se vostede non afronta esta obriga, vamos a afrontala nós. Con esforzo, vamos a afrontala. E tamén lle garantizo que mentre eu siga sendo o presidente desta corporación e este goberno siga sendo unido como é, o Vitoriano Taibo vais a seguir facendo en Gondomar. Vais a seguir facendo en Gondomar. Vais a seguir facendo do Concello, porque despois de 8 anos non nos vamos a deixar cair, porque apostamos por a cultura. E verá vostede como algún día verá a Vitoriano Taibo dos carteles do Día das Letras Galegas, e ese día, dende logo, para vostede será un día triste. Pero pode cambiar aínda a historia. Afronte eso. E ademais tendo a man para abrir vías de diálogo, de cooperación, etcétera, como yo dixen. Para que non siga soplando. Nada máis. Grazas. Alguén máis ten a palabra? Quer a palabra? Señor Araúxo. Gómez, antes. Bueno, el pecha o debate. Ben, eu pensaba non decir nada, pero estos debates, a verdade, que nos dan, a mí particularmente, danme moita pena. Danme moita pena cando se está debatindo con argumentos demagóxicos ao redor da nosa cultura. Porque a nosa cultura é de todos os galegos e galegas. E dame moita pena que se faga demagoxia con isto. Seguramente, se estiveramos falando dunha festa gastronómica, dunha cuchipanda ou dunha romería dese tipo, non habería ningún problema a propoñer os 4.000 euros. Estou convencido. Pero como falamos dun premio de poesía, que máis dá? Decía Castelao, que tiña razón en todo, que hai necesidades que non se senten no bandullo. Eso decía Castelao. Pois estamos diante, creo, dun caso destos. Eu poñovos un exemplo, salvando as distancias, e poño un exemplo, insisto, salvando as distancias. Imaginades que o Concello de Estocolmo, que é o que organiza os premios Nobel, dixera que non os organiza porque non ten cartos. Bueno, aquí va a ser o faime rir de todo o mundo. Insisto en salvando as distancias. Dígolle máis, para unha parroquia como Morgadáns, por que é un investimento? Non é ni siquiera un gasto. Mire, nos países normales e normalizados, a cultura é o ando alrededor entre o 3 e o 5 do Produto Interior Bruto. Outro día lía nun periódico destos de economía que no Reino Unido a música pop e o rock and roll, miro que lle digo, danlle máis beneficios ao país que a British Petroleum, que é unha das grandes compañías petrolíferas do mundo. Imagínese se é así, que hasta a súa graciosa majestade deulle unha medalla ao Rolling Stone, que xa lle debeu queimar darlle eso, porque, en fin, quero decirlle que os países e os gobernos e os gobernantes inteligentes cuidan moito estas cousas. E por eso me vou á cita de Castelao. Mire, 4.000 euros en comparación coa campaña de publicidade que eso ben aproveitado, ollo, e aí tamén entra ter un goberno competente, ter eso ben aproveitados os 4.000 euros como reclamo publicitario, eso non o fai ninguna axencia de publicidade a Morgadáns por menos de 60.000 euros. Imagínese vostede o investimento que supón esos 4.000 euros, verdad? Pero claro, hai que estar dispostos a aproveitarlo. Decía antes o alcalde, efectivamente, que cara lles quedaría, ou lles quedará a xente de Morgadáns, ollo, xa está a petición feita. E máis, creo que se aprobou unha moción en este pleno presentada por min para que o Día das Letras Galegas sea declarado pola Real Academia
a Vitoriano Taibo. Sabe que significa isto? Dígolle máis, vai haber ese Día das Letras Galegas, máis pronto que tarde. Pois significaría que Morgadáns estaría no centro da cultura durante un ano de todo o país, con moitas máis cousas. Pero eso parece que non ten valor para quen goberna neste momento da entidade, non? A min isto, xa lle digo, me resulta triste que esteamos tirando pedras contra o noso tellado, que é a cultura galega, que é de todos. E de que na representou ao longo do tempo e dos séculos, por certo, moitas veces en condicións moi complicadas, de exilios, etc., como foi o caso de Vitoriano Taibo. Aquí se tendeu unha man, o problema está resolto, porque o acabamos de resolver hai un momento, por lo tanto está resolto, van a vir máis anos, déanlle unha pensada e volvan ao camiño da sensatez, que é o que nos debe guiar os que gobernamos, neste caso. E non andar con estes discursos, porque claro, agora dicen que renunciemos ao noso salario, ou a nosa indemnización, perdón, que non temos salario, por este pleno, e pasado mañán pode vir calquera outra petición dese estilo, e entón eu me pregunto, bueno, e cal é a responsabilidade de Morgadáns a hora de atender os compromisos adquiridos, non? E creo que temos que ser un poquinho máis sensatos cando facemos determinado tipo de propostas. Remarto, a mí xa digo, isto dame moita pena e creo que Morgadáns, dende logo, merece ou merecería uns gobernantes con máis nivel, que quer que lle diga. Pero eso é así, e como así o penso, así o digo. Dende logo, por suposto, nos imos votarlle o meu grupo e o goberno, se acaba de decir o alcalde, pero recalco eu en contra desta moción, insisto, por demagóxica. Gracias. Gracias, señor Araújo. Señor Guitián, ten vostede, había pedido o señor Guitián antes, ten vostede a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Ao debate, ao final, non sabemos moi ben que estamos debatindo aquí. Eu pensei que estábamos debatindo o feito de como se poñen os cartos para pagar o premio Vitoriano Taibo, dado que dice a entidade que non os ten. Bien, eso xa se resolveu neste pleno, precisamente, e nos, por coherencia con todo o que estivemos facendo estes anos anteriores, e yo mismo, estas iniciativas sempre votamos en contra delas. E o mismo o vamos a facer tamén. Non participamos deste tipo de iniciativas, e un pouco collo, se me permite, o argumento do señor Araújo que decía que hoxe temos isto, mañán outro, pasado outro, onde está a nosa responsabilidade? Non podo participar, ou nós non participamos deste tipo de iniciativas. Por suposto que nós estamos a favor ou a prol de que se faga o premio Vitoriano Taibo, non este ano. E o que ven e o seguinte sempre. Creo que é importante para a cultura dun concello, dun pobo, que as cousas vayan collendo poso. Se hai un premio como este, pode ser gustar máis, se de unha maneira, se de outra, a aplicación orzamentaria, o premio, o custe do premio, etc. Podenos gustar máis ou menos, eso pode ser un debate, que non digo que non, que nós estamos dispostos, pero, dende logo, unha vez que un premio como este caso, que naceu dun convenio, do que fora, e quen estivera, vai collendo poso, hai que intentar manter eso. Eso, ao final, tamén nos dá cultura e tamén nos dá a nós, digamos, estabilidade e nos dá fortaleza, polo menos fortaleza cultural. Simplemente, imos votar en contra. Grazas. Gracias, señor Guitián. Señor Gómez. Vamos a ver, señor Ferreira, señor Araújo, eu creo que son os dous que dixeron que isto que é unha moción demagóxica. Cada vez que intenta tocar no bolsillo, eu creo que xa houve unha moción aquí parecida no seu día e se dixeron o mismo, demagóxica. Para nada. Nós non pedimos que poñan vostedes cartos. Nós estamos de acordo con ello. Nós estamos de acordo, estamos aquí para buscarlle unha solución donde nós estamos dispostos non, nós nos sacrificamos igual que vostedes. Di vostede concelleiro deste concello, pida para o concello. Neste caso estou pidindo para o concello, porque se nós aportamos
a parte proporcional a esta sesión plenaria, estamos ya forrando 4.000 euros ao Concello. Estou mirando polos intereses do Concello. O que pasa que vostedes, cando lle tocan o bolsillo, aí de ninguna maneira. Piden responsabilidade. Claro, o señor alcalde, o señor Ferreira, dicía que, bueno, eles tamén teñen problemas que fan unha modificación de crédito. A entidade de Morgadán non pode facela. De onde a fai? A entidade de Morgadán é unha institución sábenlo, ven vostedes. De onde fai a modificación de crédito? Non ten esa posibilidad, nin ese margen de maniobra que ten o Concello. Entonces, unha solución que damos sin cobrar un pleno, non pasa nada, nin é demagogia para nada. Eu creo que nós todos os que estamos aquí estamos para loitar por este pueblo e buscar solucións, non por o mísero que vamos a cobrar dun pleno, non sei, creo que algo menos de 300 euros. Eu penso que sería, quedaríamos como caballeros, quedaríamos ben, salería, se fai o premio de poesía Vitoriano Taibo e os concelleiros todos, ante as dificultades que ten a entidade de Morgadáns, o pagan eles. Eso sería o normal. Pero bueno, aquí empezan con 100.000 historias. Piden responsabilidade a entidade menor de Morgadáns. A entidade menor de Morgadáns non ten os cartos. A entidade menor de Morgadáns está nun problema. Claro que é unha pena. O millor, o bonito sería ahora decir, pois a entidade ten non sei cantos cartos, veña o premio de poesía, que é algo importante, a cultura é importantísima. Eu estou totalmente, Iniciativa por Gobernar está totalmente de acordo en facer co certamen. Que pasa? Que non hai medios. Eu busco unha solución donde non supón a 17 un pouquiña cada un, e listo. Pero bueno, vostedes, señor Ferreira, dice que pide ao Concello. Estou pedindo ao Concello, aforrándolle 4.000 euros ao Concello, que a señora concelleira de Cultura sobre onde poñelos, e que poñamos nós eses cartos. Pero bueno, para iso é a moción e a decisión de vostedes. Nós, por suposto, que levamos a moción adiante e vamos a votar a prol, estamos a favor totalmente do certamen, da cultura e de pagar a nosa parte que nos toca no pleno. Ahora, cada un que faga o que queira, nada máis. Grazas, señor Gómez, grazas por súa intervención. Ten a palabra o señor de Río. Paulino de Río, grazas. Eu quería, creo que o tema está bastante debatido e resolto que o que importa, pero eu quería facerlle unha pregunta, ou dúas tal vez. A primeira é se a entidade local menor de Morgadáns tivo recentemente algunha corta de lotes de madeira. E en segundo lugar, cal é o importe deses lotes de madeira se que se produciu a corta. Grazas. Grazas, señor de Río. Bueno. Eu vou a contestar eu que estou defendendo a moción e estou preguntando aquí ao presidente, e aparte se son cousas, vamos a ver, eu lle falo aquí con documentación. Dicía antes o señor Ferreira, ¿no?, que tiña informes. Ali a entidade menor de Morgadáns está aberta, creo que, corrígeme Javier, se non é así, todos os martes e todos os xoves. Calquera persoa pode ir ali, calquer veciño ou calquer concelleiro, e lle dan a información do que hai. Non hubo ningún acordo últimamente, desde que está o novo goberno, non teño conocimento, e acaba de asegurarmo o señor Gregorio Méndez que non hubo ninguna corta. Se queren saber as contas, as deudas que hai, é máis co que ten. Deudas de 4 anos, simplemente. Non hubo ninguna corta hasta este momento. Grazas, señor Gómez. Nada, solo para rematar. Sí, señor Salgueiro. Boas noites a todos e a todas. Señor Gómez, eu son miembro da entidade local menor e o outro día, é dicir, o mes pasado, levouse a un pleno a aprobación dunha tala de madeira. É dicir, oye, que non fixeran o ingreso, non sei aínda, non tuvemos outro pleno aínda, pero que hai unha tala de madeira, sí que hai. Prevista. Gracias. O señor del Río preguntoume se fixera últimamente algunha tala ou algunha corta, e pregunta el, de momento non. De momento non se fixe ninguna tala. Señor Gómez, bueno, estámonos desviando afortunadamente do fondo da cuestión, que é outro, inda que é moi fructífero falar de todo isto, pero non estamos do pleno da entidade, entonces non procede estar en este debate. Para iso
Hai, ademais, os mecanismos administrativos que poden ser requerimentos, como fixo o Concello de Gondomar, a propia entidade e demais. Bueno, sin máis cuestión, se non hai máis intervención sobre esta moción que presenta o señor Gómez, sometemos a... Señor Gómez, remate vostede, por suposto. Nada, simplemente que rectifiquen, que o pensen ben, que é unha boa opción, que quedamos ben ante Gondomar toda esta corporación e que paguemos entre todos o coste do certamen de poesía Vitoriano Taibo. Eu que lle pido que é unha obra importante pola cultura por Gondomar e non debilitemos máis as arcas, en este caso, do Concello. Primeiro estamos presiona a entidade e agora vamos a quitar ao Concello sabendo, sendo todos conocedores como están as cousas. Que rectifiquen e que pensen ben. E nada máis, que a moción vai así, nos, pues, non podría ser menos, claro, que nos estamos totalmente de acordo en pagalo nos, quer dicir, todos. Nada máis, moitas gracias, boas noites. Moitas gracias, señor Gómez, por a súa intervención e por a moción que presenta. Sometemos a votación a mesma, votos en contra da moción, bueno, votos a prol, vamos a empezar por señor Gómez. Votos a prol da moción. Votos en contra da moción. Abstencións. Non pasa, señor Gómez. Grazas. Intentámoslo. Sí. Continuamos dentro do apartado de fiscalización e control dos órganos de goberno. Pasamos ao último apartado, que é robos e preguntas. Ten a palabra o señor Guitián. Grazas. Grazas, señor presidente. Bueno, quería, se me permite, facer unha reflexión moi breve. Ainda non pasaron os 100 días de cortesía desa regla non escrita ao respecto da xestión do goberno, pero se me permite, quería facerlle unha reflexión ao respecto dunha serie de circunstancias que ocurriron co seu goberno e logo facer 6 preguntiñas, me parece que temos para facerlles nada máis, que nin siquiera necesitamos, bueno, algunhas se poden nos contestan hoxe, senón outras, pois que nos vayan contestando. A reflexión que quería facerlle é o comezo deste goberno. Tivemos 2 xuntas de voceiros. A primeira se fixo, non sei se foi 3 días antes de que se fixera o pleno de organización. Unha semana antes que lle fala lle pediu que non se fixera o pleno ao final de todo. Ainda así, vostede fixo esa xunta de voceiros a 3 días do pleno, xa non tiña maniobra ninguna e, lóxicamente, a fixo un día en que eu mismo non podía estar. Ben, a defensa que fixo máis que vostede os seus compañeiros foi que o pacto era complicado e non teron chegado antes a facer ese pleno de organización. Bueno, efectivamente, se o pacto é complicado, quedan disculpados, pero poido vostede facer, e esa é a miña reclamación e a miña observación, esa xunta de voceiros antes. Despois, decide facer outra xunta de voceiros para decidir a data deste pleno. Vostede non asiste, pero asiste outros concelleiros que toman nota do que ali se acorda. O que ali se acordou foi por unanimidade e dándolle ao goberno todas as facilidades. Non nos oponíamos a data que vostedes quixeran, como quixeran, que houbera tempo, había funcionarios de vacacións, senón igual non daba tempo a preparar os documentos, ningún problema, non pusimos ningún problema. E se pactaron 4 cousas en ese xunta de voceiros. A data do pleno, os festivos locais e as datas de 2 comisións informativas. Por suposto, o pleno se cumpriu, e que só faltaba que non se cumplira o pleno. As datas dos festivos locais tamén se cumpriron. Por eso, outro día, na comisión, eu lle preguntaba cales eran, porque xa me temía que nin eso se iba a cumplir. Pero o que non se cumpriu foron as datas das comisións informativas. Eu lle pido, isto agora vai ser un rogo, que en ese aspecto vostede se poña as pilas.
póñase as pilas en ese aspecto. Parecen chorradas, parecen cousas sin importancia, pero eu, dende logo, para mí sí que a teñen. E lle digo máis, a Comisión Informativa de Asuntos Económicos a convocou vostede con menos de 48 horas. Xa sei que a reglamentación dice que pode convocarla con 24, pero tiñamos a norma de facelo con 48. Lembrolle que no goberno anterior, no mandato anterior, unha vez por facelo por 24 horas, un concelleiro que ahora está no goberno montou unha importante pirula, hubo que leválo de novo ao pleno, hubo que retirar un punto, bueno, en fin. Nós non queremos facer eso, entendemos o que pasa no goberno, sabemos das prisas, dos apuros, etc. Pero lle rogo, póñase as pilas en ese aspecto, é esa moi formal co resto da corporación, incluso cos seus propios compañeros, moi formal. Ten vostede funcionarios que estou convencido que están a su dispor para que calquera destas cousas que son relativamente sencillas ou doadas de facer poidan cumplirse. E o rogo que se poña as pilas en este aspecto. En canto ás preguntas xa de xestión de goberno e cousas que quedaron, me gustaría facerle dúas preguntas. Teño, eu dúas e o resto dos compañeros algunha máis. Preguntas que incluso algúns dos veciños nos transmitiron. Temos unha morea delas, pero bueno, o que lle decía, pola cortesía dos 100 días, que non sei se se cumpriron, pero bueno, aí estamos, me parece, pois vamos a obviar outras cousas. Teño dúas preguntas que son as seguintes. Quedara contratada unha obra que era a ampliación do cementerio de San Cibrán en Donas. Por lo que sei, ainda non se comenzou, a pesar de que, bueno, creo que ten dirección de obra, coordinador de seguridade e salud, e creo que ten tamén empresa contratista, ou por lo menos creo que nos o deixamos así. Nos gustaría saber por que non comenzan a obra, os veciños están preocupados, saben deso, creen que claro, que está aí, ten uns cuartos, por certo, bueno, nos gustaría saber por que pasa, por que non se fai, que se faga. Unha obra que está ali, se fixera un proxecto, creo que bastante adecuado, aceitado, con todos os parabéns, etcétera, etcétera. É unha cousa. E outra pregunta que lle quero facer é se fixeron algún tipo de xestión ao respecto do transporte. Vostedes votaron en contra do transporte metropolitano. Todos os concellos limítrofes con Vigo e limítrofes con Gondomar, non, pero algúns teñen esta ventaxa, nos non a temos, pero quedáramos daquela que algúns de vostedes decían ou argumentaban que o que había que facer era presionar, xuntarse ca Xunta para pactar o arranxo da chegada do bus a Mañufe que chegara da zona, si ven pola parte do oeste, por a Ramallosa, e que chegara á estación de buses de Gondomar. Vostedes decían que en 15 días eso era fácil de arranxar. Bueno, aquí sí que, ainda que pasaron 100 días, estamos aí, son 3 meses e un pouquinho máis. A pregunta é se fixeron algún tipo de xestión para a Xunta de Galicia para arranxar este problema e poder unirnos, que donde logo xa saben que contan con noso voto, o transporte metropolitano. Nada máis, gracias. Gracias, señor Guitián. ¿Alguna pregunta máis, señora Natalia? Sí, hola, boas noites. Bueno, as miñas preguntas van dirixidas por unha banda a saber como está a adjudicación das escolas deportivas. Creo que onte mesmo anunciaron vostedes cales eran as escolas que se ofertaban este ano, que creo que son as mismas que as que teñamos no ano pasado, pero creo que non está de todo concretado a adjudicación da empresa que vai a levar a cabo estas escolas. Pero bueno, era para que, por favor, que me informe como está o expediente, en que situación está, se xa se sabe cal é a empresa que vai a facelas. Por outra banda, un pouco un rogo con relación ao CDL. Eu falei xa co señor Villar, pero parece ser que houve algún cambio no tema das chaves, cambiaron as fechaduras das portas principais, e temos coñecemento que algunhas das asociacións que ali teñen actividade chegaron xa máis dunha vez e non puderon empezar a súa actividade en tempo e forma porque estaban pechadas. Sei que sí que está traballando nelo, pero bueno, rogo que polo menos, mentras que non se defina como vai a quedar arranxado eso, pois que se intente estar un pouco máis en riba dos horarios que teñen as asociacións ali.
Vale, gracias. Hola, boas noites. Bueno, primeiro tiña un rogo en relación para a Consellería de Igualdade, pedirlles que as comunicacións que nos fagan algunha notificación que non solamente se limiten a deixalo no casetín que temos en Secretaría da Alcaldía, porque sucede o que pasou, bueno, pues estaban empezando, cas obras que houve e demais, pois, bueno, non tiven esta semana pois a carta onde nos pedían que antes do 14 de agosto comunicásemos a representante. O farei seguramente xa mañán mesmo, o pido por isto. Xa sei como era o funcionamento, pero, bueno, como parte teñen os teléfonos, xa sei que agora no escrito, pois xa temos os teléfonos, os correos electrónicos e demais, pero pedirlles isto para que non suceda, porque, bueno, máis que nada, sempre son cousas interesantes as que deixábamos no casetín, así que pedir que veña tamén por outra vía a comunicación. Despois quería preguntar por o asunto da contratación do servicio de comedores para os colexios públicos. O primeiro que me gustaría saber era, bueno, se me dá unha explicación de por que este goberno non decidiu prorrogar forzosamente a contratación que tiña ca empresa do ano pasado, por canto nas cláusulas dos pregos técnicos administrativos se contemplaba a cláusula da prórroga forzosa cando era a propia administración quen a solicitase. Máis que nada o digo porque, bueno, esperemos que a nova empresa que saiu nesa contratación pois dé un bo servicio polo ben das familias, polo ben das crianzas que fan uso dos servizos, pero sobre todo porque creo, salvo que por error, que supuso un incremento no prezo do menú. Ao mesmo tempo, tamén quería saber cando foi asinado ese contrato ca empresa adxudicataria, o que está publicado no perfil do contratante, e que o día 10 é a adxudicación, saiu publicado onte ese anuncio da adxudicación. Non sei, vou a pedir acceso ao expediente para comprobar se xa ten contrato a empresa, é dicir, se está prestando o servizo dentro do día 10 cun contrato formal, con contrato por escrito, ou se é outro tipo de contrato ou relación a que une neste momento o servizo de comedor co Concello. E, sobre todo, me interesa polo asunto do posible seguro de responsabilidade civil que cubra o tempo que as crianzas estén facendo uso dese comedor, se que non existe esa póliza. Quisera tamén saber se están aprobadas, supoño que sí, as bases reguladoras das axudas de comedor, se as bases son as mesmas que tiña o goberno anterior e que estaba preparadas por eu mesma que era concelleira. Quería saber, polo tanto, se son as mesmas bases, se se manteñen os mesmos criterios de redistribución da subvención, é dicir, se se mantén a subvención total, a subvención de 2 euros e a subvención de 1 euro. Cantas solicitudes se presentaron, se xa están todas resoltas ou se quedan pendentes, e despois se se mantén eses criterios que estaban xa no ano pasado e no anterior, pois cantas subvencións se concederon totais por emerxencia, cantas de 2 euros e cantas de 1 euro. Ao mesmo tempo, quero saber como están, bueno, se teñen regulado o tema das axudas de material escolar, se se está facendo exactamente igual que en anos anteriores, en base á ordenanza municipal de emerxencia social, cantas solicitudes presentaron este ano, se están resoltas todas, e me gustaría saber o sentido desa resolución, cantas están aprobadas e cantas están rexeitadas. Nada máis, grazas. Grazas. Boas noites. Eu quería saber como está a subvención da obra do Colexio Souto Donas. Aí nós fixéramos un proxecto para o aparcamento dos autobuses no Souto Donas. Queríamos saber como está, porque ainda non se empezou nada. Queríamos saber tamén como están os asfaltados, diversos asfaltados que había polas parroquias. Fixéronse un par deles, un en Vinci e outro en Chaín, pero faltan os de Borreiros e os de Donas Telleiro. Tamén queríamos saber, falando de autobuses, a obra de Peiteiros, onde había un compromiso con Diputación e un convenio ca Comunidade de Montes de Peiteiros, tamén po aparcamento dos autobuses. Vale, gracias. Señor Gómez. Eu quería preguntarlle, non sei se me escoita, sí, parece que sí, polo
por un camiño en Chaín, ali ao lado da Hormigonera, chaman o Camiño do Couto. Eu creo que vostedes sabe, a máis creo que xa falou, e se comprometeu no seu día con algúns veciños a darlle unha solución. Saben que aquel camiño, subindo da carretera que vai Gondomar Vincios, hacia arriba, caiu, bueno, esbarrancou para baixo, e, bueno, naquel momento, pois, o goberno que estaba naquel momento tomou unha medida de urxencia poñendo un sentido único, solamente se pode subir, pero claro, os veciños que viven ali no barrio aquel do Couto, cada vez que queren, podendo vir a Gondomar e chegar en 3 minutos, teñen que dar a volta toda a Vincios, o problema é enorme. Quería saber como teñen ese tema, se tomaron medidas nesos, aparte hasta penso que hai, eu cando estábamos en campaña política, incluso tuve unha reunión co dono da Hormigonera e había disposición por ela, pola súa parte, a colaborar. Quero saber como teñen ese tema, cando llevan, que solución llevan a dar e cando lle van a dar, porque iso de urxencia se leva moitísimo tempo, e se levan 3 meses, os 100 días casi no goberno. Eu pensei que o tiñen solucionado xa, pero fui outro día a mirar e a falar con algúns veciños e siguen na mesma situación. Quero saber que van a facer con eso. Non sei se non las vai a contestar por escrito, senón eu tiña outra pregunta aquí, vou a facela. Está xa fixo un compañeiro de corporación, o señor Guitián, o tema do transporte metropolitano. Creo que todos recordamos que nunha sesión plenaria aquí, no seu día, non nos adherimos ao transporte metropolitano porque non estábamos en igualdade de condicións polo tema do autobús que ten que baixar a xente no cruceiro de Mañufe e vir andando hasta aquí, non? Iso é ilóxico total, non? E, bueno, ese é un tema que hai que arreglar, que asunta é que as dúas empresas que teñen a concesión así, aquí, que é Militur e ATSA, non? Ou algo así. Eu, desde o meu punto de vista, non sei, se eu estuvera no goberno, teña plena seguridade que o tiña solucionado. Teña a plena seguridade. Porque eu son dos que insisto, e a mí se non me dan unha solución, eu non lle salo nin da consellería, eu me collo as dúas empresas, me levo vale, eu non me salo daría. Eu son dos que insisto, e, bueno, ou por aburrimento ou por gestión, por unha das dúas cousas. E, claro, se levan 100 días casi no goberno, e de momento nada. Non podemos estar. Gondomar, os veciños de Gondomar non poden estar sin transporte metropolitano. O que pasa é que o queremos como teñen os outros. Quero que me diga como teñen o tema, que gestión fixeron, en que situación está o transporte metropolitano, o tema do transporte metropolitano. Eso por un lado. Outra pregunta, preguntei moitas veces na legislatura anterior, polo saneamento da pedra en Morgadáns, non? O señor Guitián, nunha ocasión, dicía que estaba pendiente do informe de evaluación, despois xa estaba pendiente da consellería. Quero saber como teñen ese tema, en que situación está. Leva tantos anos a voltas isto, o saneamento da pedra de Morgadáns. E tamén quero facer unha pregunta, non a vai a poder contestar o mellor agora, o mellor si xa pasou polas súas mans, non? Para o que son as parroquias de Vilas e Prado, aí no seu día, quero pensar, tampouco estou seguro, por iso quero que mo miren e mo digan. Quero que había un proxecto de saneamento. Había unha ou dúas opcións como dice o concelleiro, o ex-concelleiro de Vías e Obras, que hai tal. Quero que mo confirmen se efectivamente hai un proxecto de saneamento para as parroquias de Prado de Vilas. Unha vez mo confirmen, despois xa faremos dixen parroquias, os barrios da parroquia de Morgadáns, Prado de Vilas. Unha vez mo confirmen, espero a confirmación de vostedes, xa faremos a moción pertinente para levála a cabo, instar a Diputación. Ese é un proxecto de envergadura, pero é necesario, que se quere facer parque natural, que chega acá e non teñen saneamento esos barrios, non? Entonces, saber desos proxectos. Tamén quería saber, creo que presentaron por registro, e leva solicitado varias veces, pais de nenos da guardería de Gondomar, polo tema do cierre que estaba roto en algún sitio. Quero saber se xa se solucionou, e pola ampliación do comedor, que tamén só solicitaron tamén por registro, e hai varias solicitudes. Saber como está o da guardería de Gondomar. Tamén saber se tomaron algunha medida no colexio Chano Piñeiro, cando é a chegada e a salida dos nenos cos coches e todo, se montan aí, hai uns problemas enormes para entrar, salir. Creo que se estaba estudiando algo así, se había solicitado para darlle unha solución a eso, saber se fixeron algo ou cando teñen pensado solucionalo e que medidas teñen pensado tomar para darlle unha solución aí ao Chano Piñeiro. Pois quería facerlle un rogo que o levan pedido algúns veciños para instar, a banca, a quen toque, non? Muitos veciños de Vincios solicitan que haxa un caixeiro, non? É unha parroquia das grandes, e, un momento que se queda un caixeiro automático para ir a quitar cartos. Sí, que eso se pode poner.
se encontra 100 euros e teñen que vir a Gondomar, claro, ou mellor ir ao Concello de Vigo, alá, tal. O solicitan varios, si como teñen comentado, que fagan é un robo, non? As solicitudes pertinentes. Despois outra cousa que os solicita, eu creo que xa foi falado neste pleno na anterior conversación. Dada ahora os vados, estos que se puseron na carretera aquí, na circunvalación, ahora hai moitos coches que van por adentro, por a urbanización Miñor, a velocidades enormes. Eu outro día estaba na casa duns amigos e, bueno, é increíble. A mí non me deu tempo a coñer a matrícula, se non yo hubiera collido. Entón, pedir que se poñan uns badens aí tamén, uns pasos elevados destos, para que, claro, é unha zona urbanizable total, é un perigo, pois, nenos, e iso, que a veces hai nenos aí na acera e todo, é increíble as velocidades que pasan, de verdade, sí. Eu, xa mo habían comentado, pero outro día vivino eu directamente ali. Tamén outro rogo, nas aceras de Vincios, que hai unhas baldosas levantadas e tal, é un perigo, pois, se están levantadas, móvense para tropezar e tal, que se arreglen, ou que penso que antes se fixo desde o Concello, ainda que a carretera non é do Concello, pero que se idea unha solución a esas baldosas que están soltas. Despois, outro tema, pois neste tema falamos un montón, pero saber como está o tema da contratación, o tema da recollida do lixo, se van a poñer a concurso para contratar unha nova empresa ou a que lle toque, ou van a municipalizar, que gestión levan feito, porque isto leva prorrogado un montón de tempo, entón saber en que situación está o da empresa, o tema con GESECO e o que van a facer ou que está facendo con este tema. Outro tema que se leva falado, creo que niso que sí que están facendo, leva a compañeira de Corporación Jimena, o tema das abellas guilotinas estas asiáticas, non? Me leva preguntado a moita xente, non sei, quero saber, quero que compraron uns trases ou van a comprar, que medidas se van a tomar, dado que aquí a zona do Val Miñor é unha zona con cantidad de nidos destas abellas. Na Porreca onde vivo eu hai un pino moi alto, creo que foron, pero non sei, está moi difícil, bastante complicado o acceso, e saber que medidas se vai a tomar eso, porque isto están inundando, é increíble. Esta zona nosa é unha zona das moi atacadas por eso, e eliminan as abellas autóctonas nosas. Saber que medidas van a tomar e como podemos, creo que combatirlo vai ser imposible, frear este ataque. Eso. E despois, outra pregunta, o goberno, saber agora neste novo goberno cantas comisións de goberno están facendo, se teñen unha semanal, unha 15 días, e aproveito, como diga o señor Guitián, creo que vostedes tiñan cada 15 días, non? 2 ao mes, non? Sí. Quero saber cantas ten o goberno actual agora. En principio, nada máis. Se antes de terminar o pleno se me ocurre alguna, ya preguntarei, pero para os, nada máis. Moitas gracias. Alguna pregunta máis? Non? Bueno, vamos por partes a ver se podo contestar polo menos a gran maioría, as que non se farán obviamente por escrito, por unha falla a mellor de información detallada. Quero ser exhaustivo en este tema. Respecto ao que decía o señor Guitián, as reflexións da Xunta de Goberno, o que se había pactado das mesmas, que eran as datas do pleno, con eso cumplimos, era tamén estos festivos locais, con eso tamén se cumpriu, e que as comisións que se fixaron un par de datas de comisión, sí que é certo, e hai que reconocelo abertamente, que hubo algún descontrol entre parte política, funcionarial, unha cousa e outra, e o sufrimos todo, uns como oposición, outros como goberno, e as cousas son como son, non pode nada máis chegar. Sí que é certo que si estaba para o venres, ao final foi notificada por luns e sufrimos todos eso, non? Entendo tamén que isto é propio dos que chegan a un goberno e se atopan con a administración, e, bueno, eso é un tema que, bueno, se todos os problemas foran esos, non? Para nós como goberno, pero que intentaremos cumplir como é a nosa obriga, teño por seguro, non? Co tema da notificación, pois pasou un pouco do mesmo. Vostedes saben o que é, porque tamén hai algunha notificación que chegaba así en 23 horas en vez de 24. Bueno, nós do seu momento o reprochamos, vostede agora non lo reprocha a nós, e é lei de vida, tomo nota, e asumo a miña responsabilidade. Paso ás preguntas que me facía vostede, señor Guitián, sobre o contrato do cementerio, da obra do cementerio de Donas, digamos, a construción
dos nichos que se van a levar a cabo ali, que sí que é certo que había un remanente económico que vostede moi cuidadosamente deixou aí para a venda da veciñanza, con todo feito, e nós só o que fixemos foi seguir cos trámites administrativos, entre eles nomear o coordinador da obra, o director da obra, que aí non estaban, e aí había problemas con dúas sepulturas, que eran un problema de que non querían quitalas de principio, con unha se solventou, e con unha, o propietario desa sepultura ou tal, polas boas se nega a abrirse a negociación, o cual nos impide a nós levar a cabo a ejecución das obras en un período normal. Temos que iniciar os trámites oportunos dentro do proceso administrativo para solventar ese problema. Estamos en esa fase que creo que está resolto, creo, se non vai por esa vía, ten que ir por a vía da legalidade, e aí estamos. Creemos que vamos a empezar xa con ese tema, que só o que falta, porque o resto é para empezar. É un problema que nos atopamos aí con eso, que non queríamos adoptar esa medida de empezar a levar a cabo un expediente forzoso e demais, que se non hai outra é o que temos que facer, pero sí que está listo. Sobre o contrato do cementerio, sobre a xestión do transporte metropolitano, ben, hai que decir que a nós nos preocupa moito o transporte metropolitano e o transporte público en xeral. Pode creernos. Cando nos chegamos ao goberno, o primeiro tuven que afrontar o goberno en minoría e asumir as áreas todas de responsabilidade, o fixemos como mellor puden. En todo ese tempo temos que contar que hai 2 meses aí estivales, que a administración prácticamente está inoperativa, e iso impide calquer trámite. Que trámites, sendo pragmáticos e indo ao grano, que é o que fixemos nós co transporte metropolitano? Pois mire, co transporte metropolitano o que fixemos foi establecer todos os canales de comunicación que pudemos e abrir xa negociacións ca propia Consellería de Transportes para chegar a un acordo e poder empezar a sentarse con eles a negociar e, de alguna maneira, solucionar o transporte público. Secretario, me está comendo aquí a orella, non? Perdón, que me perdía. Estamos, ben, tuvemos a primeira xuntanza con Melitur, ben, que foi a primeira empresa concesionaria ca que nos sentamos, a concelleira responsable de mobilidade e eu. Nos abría un campo novo, era decir, eles o que pretenden, eu digo así abertamente, ter saída desde Ramallosa, non desde a estación de autobuses, coller os viaxeiros en Ramallosa e non dende a estación de autobuses, e entonces non tendría ningún tipo de problema para nada que AXA viñera ao centro de Gondomar, etc. Falta agora saber que temos unha xuntanza con AXA, que é o que di que vai a ser o problema. Ben é certo que, inda que as concesionarias estén de acordo do itinerario, da regularidade, etc., ao final hai que falar ca administración, que é o que ten a competencia. Ben, en esa fase estamos, de falar con AXA, escoitamos a Melitur. Ben, respecto ao transporte de Melitur, Melitur agora sí que acaba de abrir unha liña, o cual a nós nos axuda moito como Concello. Si vostedes veron dos medios, Gondomar vai a ser o único concello que ten transporte ata o novo hospital, o Álvaro Cunqueiro. Antes non o tiña hasta o centro, tiño preto do centro, pasaba por a Xeral, por a carretera, por a estrada, agora non entraba. Agora, sin embargo, sí que Melitur vai a pasar por hospital, e aí, en ese hospital, recolle, baixan, suben xente que vai para Vigo e viceversa, o cual sí que hai un enlace co hospital, co hospital do Álvaro Cunqueiro, cousa que Bayona e Nigrán non. Ao mesmo tempo, iso tamén nos abre unha vía que, como dentro do hospital ata o Cubi vai haber outro servicio regular de Melitur cada hora, a nos eso nos posibilita de que xente, viaxeiros desde Gondomar ao hospital, poden facer, digamos, un trasvase ao Cubi e viceversa, que vai haber líneas regulares.
Desta maneira solucionamos en parte o transporte ao hospital dende Gondomar con Melitur e vimos solucionando tamén, digamos, o acceso, o traslado ao Cubi e do Cubi a Gondomar a través da plataforma que se vai a crear do hospital. Bueno, esos son os avances que hai a data de hoxe. Vostede me decía si estamos por a labor de entrar en ese plan metropolitano. Sí, como lle dixemos aquí sempre, pero que temos que desbloquear e aproveitar a oportunidade para solucionar o transporte público en Gondomar. Non podemos firmar un convenio por 5 anos, 125.000 euros, para nada. Entonces, vamos a por todos os esforzos para facelo, pero tamén quero que saiban vostedes que en agosto non é o mes ideal para ter contacto nin ca administración nin cas empresas. E setembro empezou onte. E xa tuvemos moitas. Entón, é o que estamos facendo co transporte público. Contestando a concelleira, a Natalia, sobre a adxudicación das escolas deportivas, xa está en esa fase de requerimento de documentación que se fai á empresa previa á mesa de contratación para que aporte a documentación necesaria e para que Intervención faga o informe de fiscalización e a partir de aí adxudicar. Solo é cuestión de días. Si a data de hoxe igual se presentaron a documentación. Respecto das chaves, logo eu prefería que lle contestara o responsable de área, o señor concelleiro Josué Villar, e tamén sobre o transporte público, Jimena. Vale, pero el sí que lle pode decir como está mellor eso. Ben. Señora Durán, facía un robo, non? Comunicación máis rápidas, por suposto, non somos... Sí, por distintos medios. Sí, xo tiñamos falado aquí, incluso correo electrónico, algún concelleiro demandou, como o señor Guitián se lle fai, incluso, bueno, estamos en esa... Sí, totalmente de acordo con vostede, é que sí. Facíame unha pregunta que ao mesmo tempo eran moitas preguntas, como boa letrada. A contratación dos comedores. A contratación dos comedores está feita, obviamente, non? Porque non se seguiu prorrogando a... Pois mire, a verdade é que non sabría decirlle a data o día o 10, está aí da resolución, 9-10. Sei que o día do colexio si deron, hubo, como sempre, eu xo dixen aquí, e ademais en moitos sitios, que vostede, como responsable da área, deixou todo perfectamente organizado, xa yo dixen, ademais, pero despois, ao final, volvemos aos plazos. O convenio que había que asinar, creo que nos chegou, conforme o ano pasado, chegaba o día 9, este ano por aí tamén, o 9 o 10, o cual nos impedía, e iso que se fixeron moitas xestións, algunhas máis que algúns, e está. A empresa que estaba, non lle interesaba o servizo, esa é a realidade, e vostede, bueno, está ademais, ben, de todo, non lle interesaba seguir, quero decir, bueno, sí, entonces, pero bueno, non se entende, sí, sobre todo isto comparecemos cando queiramos, perdón, cando queiran. Eu, de todo isto, no, de todo isto sí que a responsable de área, a concelleira, non está, se non houbera posiblemente informado como detenimiento desto. Daremos eu comprometo a darlle por escrito, obviamente, de todo isto que me pide, e máis, lle agradecería incluso, por se eu a casica rapidez non anotei todo o que precisa, que incluso me fixera chegar por correo electrónico ou que sexa, o que necesita. Simplemente co tema das bases reguladoras, como as asina o alcalde, entendo, bueno, non sei se a competencia é as mesmas. As mesmas, sí, tiño aquí, están as mesmas. Señor Salgueiro, subvención,
sí, Souto Donas. Ben, esa obra que é o acondicionamento do estacionamento dos autobuses do colexio, cando nos chegamos había unha memoria valorada de eso, estaba aí a subvención, o prazo para rematar acaba do 2016, había un compromiso desde o bo sentido da palabra de facelo antes do comenzo do curso escolar, pero non se pudo levar a cabo, e digo por qué? Porque faltaba un informe do arquitecto que tiña que decir se ao final facía falta proxecto ou non. O arquitecto estuvo de permiso un mes, despois estuvo de vacacións, e nada máis incorporarse en setembro se lle pediu ese informe, e el dictaminou de que sí fai falta un proxecto, o cual xa non podemos empezar as obras, temos que pedir o proxecto. Se invitaron ademais aos proyectistas para que concluan este procedimento, e estamos en esa fase de elaboración do proxecto. O compromiso que temos, porque así mo fixo chegar o propio director, era que se non daba tempo a facer isto do inicio do curso, que o deixáramos para o Nadal, cando non tuveran colexio. Entonces, agora temos hasta esas datas, estamos día sí e día tamén a responsable do servizo pendiente deso para que do Nadal se leve a cabo esas obras. Sobre o asfaltado de camiños, despois se tal a Concellería pode dar máis datos, sei que se levou a cabo a obra de Vilas, xa está recepcionada, se fixo o acondicionamento e desraizado da rúa da estrada de Vilas, de Prado, que tamén era unha obra que estaba aí de vostedes. Donas, están invitadas as empresas para o asfaltado toda a estrada de Donas, para o procedimento. Non sei, me decía Borreiros, as Palmas ou os Palmas, que era outro camiño, está rematado e recepcionado, prácticamente están todos listos en marcha. O procedimento sigue como se estuvera vostede o cargo da Concellaría, podo asegurarlle, igual de ben que cando a levaba. Está funcionando. Sobre o transporte, sobre o proxecto de Peitieiros, xustamente eu ainda hoxe tuve unha xuntanza ca presidenta da AMPA por este asunto, porque quería coñecer como estaba, e aí, como ben decía vostede, había compromiso da Diputación, compromisos de Montes, pero os compromisos hai que leválos a cabo e hai que formalizalos. Entonces non hai nada serio nin con Diputación, nin firme, nin nada con Montes. Eu contactei con Montes e Montes está disposto a ceder e levar a súa asamblea, pois incluso de ceder unha parte daquel terreno para capar con os autobuses. Ca Diputación aí non hai nada, e bueno, en eso podo asegurarlle que estamos tamén, ainda hoxe. O compromiso que eu adoptei coa presidenta da AMPA así foi que mentre non se solucionaba o problema dos estacionamientos e a saída e entrada dos rapaces, de mandar a patrulla da Policía Local a saída do colexio ás 2:30 para cubrir a seguridade dos exteriores do colexio, que é onde necesariamente fai falla aí policía. Entonces, a partir de mañán se comisionará a policía para que empecen con ese servicio e que da saída ás 2:30 haya un control policial de seguridade vial e tráfico. E contactaremos ademais con Montes, etc. Pero tamén lle digo que non hai un criterio unánime sobre o que queren facer aí. Por unha parte dicen un estacionamiento por os autobuses en paralelo á calzada, sin embargo, agora falan de ceder todo o terreno. O sea, había xa un acordo máis con Montes
saco que iba a ceder, máis un pequeno anteproyecto do que se iba a facer con Diputación, é dicir, home, saber sabían o que se vai facer. Pasa agora, mellor, a cambiar a Diputación igual, os compromisos cambian tamén. Pode ser. Había compromisos. Nós teña por seguro que todo o que sea levar a cabo melloras, pero tamén lle repito, a Diputación entrou onte, en agosto estaba inoperativa, estamos en setembro, estamos a reo con todo isto, pero non, a administración non dá pa máis. Montes, o único que me achegou foi 2 fotocopias con un pequeno boceto do que querían facer aí, pero nin asinado, nin visado, nin nada. Non é pasarlle a responsabilidade a terceiro, simplemente, hoxe concretamente estuvemos con eso, vamos a cubrir a seguridade e vamos a pornos con ese tema de inmediato. Señor Gómez, camiño do Couto, que é o camiño do Laranxo, o camiño que sube para Chaín, para Boa, en Hormigóns. É certo que aí hai un problema e hai un perigo inminente. Sí, o hai. Adoptaron vostedes medidas de seguridade, medidas cautelares, que foi levar a cabo o vallado de esa zona, facer un solo sentido de circulación para evitar o doble sentido de vehículos aí e posible desnormamiento. Estábamos tamén pendientes, cando nos chegamos, dun informe do arquitecto que dixera ou que viñera a decir e a enfocar de quen era a responsabilidade de eso, si nosa, si do propietario, se hubo unha excavación, cal foi o orixen dese derrumbamiento, etc. E a partir de aí, cando o arquitecto chegou, de alguna maneira non, lle quero falar ahora o acontecimiento, ven a decir que iso ten que asumir o propietario da planta de hormigón, que foi o que do seu momento escarbou, etc. Contactamos con el e abrimos unha vía de diálogo para ver se se podía facer, pero non está disposto a facelo da súa totalidade. Primeiro, bueno, e aí estamos, pero sí que é certo que este tema é un perigo. Baraxamos a posibilidade de pôr unha red semafórica, incluso para regular o tráfico aí, de que subiran e baixaran por unha maneira ordenada. Corríamos o perigo de que nos roubaran a red semafórica porque era portátil, era un dos problemas. Abrimos tamén o diálogo cos veciños da parte de arriba para levar a cabo o ensanchado desa rúa. Estamos en eso. Agora estamos en esa fase da construcción dos muros, que vostede ben sabe que isto é complicado, pero sí que, sí ou sí, a iso hai que buscarlle unha solución, pero xa. Ou, se non, non sei como vamos a facer, pero é un perigo, sí, sobre todo con este tempo. Pero aí está, e a verdade non sei que decirlle, me gustaría decirlle, non se preocupe que o vamos a facer, pero estamos falando dun muro que nos costa muitísimo, que bueno, que sí, que ten toda a razón, señor Gómez. Do transporte metropolitano, decía yo mismo que lle decía al señor Guitián, eu, vamos, espero que isto se solucione, pero tocamos ca administración. O saneamiento de A Pedra, xustamente co saneamento da Pedra, despois darei a palabra á concelleira de Infraestructuras, está ela co expediente, porque foi unha das cousas que claro, cando chegamos aí nos preguntamos que pasa co saneamento da Pedra, pedimos o expediente, e está ela valorando o expediente, que despois darei a palabra por si quere decir en que estado se atopa esa situación, e xustamente onte tiña unha xuntanza con varios veciños dali por outro asunto, me preguntaban por eso tamén, non? Despois falarán. Vilas Prado, de que había un proxecto para de saneamento. O descoñezo. A verdade é que deixaron tantas obras vostede que non descoñezo. Sí, pero non hai problema, que lle preguntaré a vostedes, mo dirán e xa está. De todas formas, esta pregunta fixo o señor Gómez, non? Sí. Vale. Conteste, señor Guillén, sí. Teñen vostedes aí dous proxectos para o saneamento tanto de Vilas como de Prado.
se baraxaran distintas opcións, que se poñer depuradoras arriba, que se bombear dun barrio a outro, do outro a un, pero ao final a opción que parecía máis viable e fundamentalmente económicamente era traer ambas parroquias hacia baixo, se xuntan ali por unha zona que lle chaman Camiño Branco, que está así bastante empinado, ten moita rocha e tal, e se xuntan ali nun punto chega a rede. O que pasa que ten un coste tremebundo, bueno, importante coste, creo que eran 3 millóns de euros, unha cousa así, o que salía, pero o ten vostede aí, señor presidente. Gracias por a aclaración, señor Guitián. Deixoume un pouco asustado polos 3 millóns de euros, pero grazas. Sí. Ben, sobre o da galiña azul, señor Gómez, a gardería, nos isto asumimos aí todo o que había que facer da galiña azul, que é o acondicionamiento de todas esas instalacións, pero sí que é certo que agora temos o problema do vallado, que son, estou falando dunha envergadura de inversión, porque está de madeira, a madeira non está ben, se arranxou como se pudo, provisionalmente con tablas e tal, pero iso para que quede ben realmente hai que cambiar todo, meter a mellor PVC, aluminio ou madeira tratada, pero ben é certo que é unha obra que encarece moito. E cando me dice vostede do comedor, a min tamén me plantexaron de facer un anexo dun patio que teñen para facer un comedor máis amplo para os nenos e tal, pero tamén, con isto non quero decir que eu non sexa sensible con ese problema, nin que o vamos a deixar de lado, pero temos que decirlle que esas obras de mellora, de ampliación e demais son da Xunta de Galiza. Nos temos a obriga de mantemento das instalacións educativas, garderías, colexios e tal, pero si en eso tuvemos consello escolar, falámolo, sacamos a informe fotográfico, é unha das cousas que ademais temos aí, xustamente falando ca directora, para ir a falalo ca Xunta, para ver si, claro, conseguimos o vallado todo e a ampliación do comedor. Pero bueno, volvo a decirlle, tamén en agosto nada, o colexio empezou día 9 ou 10, bueno, estamos como estamos, pero que sí, o caixeiro, perdón, me decía o do Chano Piñeiro. O do Chano Piñeiro, o tráfico, a situación do Chano Piñeiro é unha situación que eu ademais a coñezo perfectamente, ten unha difícil solución, porque é un problema de espacio, onde entran autobuses e onde concurren ademais vehículos privados, nenos, é un espacio moi reducido, con un problema de taluz por un lado, desnivel por outro e o propio edificio por outro costado. Non hai marxe. Aí estaban do seu momento proyectado en vial para sair a carretera a P40 do seu momento, pero non se levou a cabo. Entonces, claro, se non deixamos subir a nadie e só os autobuses, temos un problema abaixo da estrada. Se os deixamos subir, temos un problema arriba. Ten unha difícil solución, pero foise mellorando moito aí. Crea que eu, persoalmente, ademais como responsable de educación, unha das cousas que me preocupa e que me vou a centrar é que acondicionar os exteriores dos colexios para evitar o problema de transporte público e de tráfico, tanto en Donas, como en Peitieiros, como do Chano Piñeiro, como en Vincios. En esas 4 colexios están levando actuacións, e moitas xa hai unha actuación moi boa, feita por o goberno anterior, e nos vamos ya a dar continuidade a eso e intentar mellorar si podemos. E ese é o meu compromiso. O do caixeiro automático, bueno, non sei que decirlle, é un roubo. Eu, si quere, verdadeiramente, si nos pide a nos como goberno que lle mandemos unha carta institucional á banca en nome dos veciños ou en nome de quen sexa para que estude a posibilidade de pôr un caixeiro aí e se é viable, rentable, donde todo eso, pois eu non hai ningún problema, non sei se é posible, se non, pero por suposto. Pasos de peóns das circunvalacións.
ten toda a razón do mundo, é unha cousa que estamos encima deso, e podo dicirlle que estou encima deso, non só pos pasos de peón, estamos habilitando zonas de carga e descarga, estacionamientos de minusválidos, cambios de señalización. Na circunvalación, na urbanización Miñor. Entendíñe. Da urbanización Miñor, me decía. Ben, apuntara mal. Pensei que se refería ao interior do casco urbano, porque tamén é outro dos problemas. O problema, e eu así o entendo, os viales que ao final rodean o casco urbano, que son as circunvalacións, son viales que teñen pasos de peóns elevados, o que son os lomos de asno, que é máis difícil ou ten máis impedimentos que o condutor circule por a periferia do casco urbano que por o propio centro do casco urbano. Nós temos que facer o posible de pôr lomos de asno ou pasos elevados dentro do casco urbano para que de maneira disuasoria aos conductores lle resulte máis difícil atravesar o casco urbano que facelo por a circunvalación, porque se agora lle pomos obstáculos da circunvalación, o que fan é para evitar os obstáculos da circunvalación se meten por o centro cando tiña que ser o contrario. Esos son viales de titularidade da Xunta de Galicia. Nós mantuvemos unha xuntanza xa con Estradas, donde non só estamos levando a cabo esa actuación que van a facer dos pasos de peóns, van a levantar a calzada del Duallen diante de Muebles San Benito, que hai un problema de estancamiento de auga, diante do Froiz, arreglaron a marquesiña de Mañufe, levouse a cabo a limpieza das cunetas da PO 3340, perdón, da PO 340 de Gondomar a Ramallosa, se está levando a cabo da carretera de Vidaza por os quitamedos para motoristas, se vai a facer unha serie de cousas, quitaron a señal de 50 en Tumbio para que o radar o teña máis difícil, se vai arreglar a rotonda de Arcos para colocar o barco, tamén o digo, e se está moi encima de Estradas, da Xunta, da Diputación, pero volvo a reiterar que é imposible contactar ca administración e cos técnicos da administración en agosto. Non están de vacacións. E agora, pois, empezamos con todo eso, pero verá, e ademais hai unha actuación que se vai a facer ou se pretenderá levar a cabo, que é a circunvalación a T do casco urbano, que é un proxecto que xa lles contarei, se sai. A ver, estamos en elo. Robos, tenía outro aquí, a cera de Vincios, mal estado, estamos facendo toda a reposición do adoquinado, agora empezamos co do Froiz, etc. Todos os operarios podo asegurarlle que están arreo traballando en ese sentido. Contratación da recollida do lixo de GESECO, que se está facendo? Bueno, pois está facendo primeiro que cumplan o pliego de condicións, inda que teñan o contrato vencido, están en precario, pero bueno, se está levando a cabo campañas de limpeza, de desratización, se está reubicando contenedores, cambiando os vellos de cartón por os novos, e os vellos por outros novos, se está encima desa empresa, que se fixo, entre outras cousas, foi que fixeran un inventario de bienes materiales que a empresa ten, camións, maquinaria, etc., que unha vez finalizado o contrato teñen a obriga de pasar toda esa maquinaria ao Concello, por se o Concello estuda a posibilidade de remunicipalizar o servizo, etc., etc. E agora xa vamos, podo dicirlo, a concelleira responsable de Medio Ambiente falará despois, se quere, sobre ese tema con máis detenimiento. Queremos regularizar e que GESECO deixe de ser aquelo que decía antes o compañeiro Pauliño de €1 de cada 7, que é o que nos custa. E estamos aí, en esa loita con eles. Sobre a vespa velutina, o sea, a avispa asiática, pois que se está facendo? Bueno, é certo que están detectados moitos niños por toda a bisbarra. Este insecto chegou aquí do 2012, está proliferando exageradamente, estamos no 2015 e avanzou moito. Anidan en zonas do extrarradio, pero cada vez se está convertindo máis en un bicho urbanita que anida das casas, da propia
do propio casco urbano, e aí que estamos levando a cabo pois a retirada deses niños pois co servicio do GES do Valmiñor. E tamén hai que decir que esta é unha competencia a retirada da Xunta de Galiza a través da empresa Traxa, que son os encargados. Traxa ten unha demora máis ou menos de 2 semanas, cando veñen a retirar un niño, primeiro veñen a miralo, depois sacanlle fotos, depois volven, despois se está a máis de 2 metros, como non poden subir máis desa altura, porque senón o seguro de responsabilidade de accidente non lle cubre, entón non o fan. Entón, a todo eso, hai unha sensibilidade tremenda respecto dos apicultores, que se reuniron varias veces conmigo, que están dispostos a colaborar, que saben do que falan, e pedían nos medios a cambio de colaborar altruistamente. Eu trasladei eso á Mancomunidade do Valmiñor, debido a que non había orzamento da Mancomunidade do Valmiñor, non podíamos afrontar ese gasto da compra dunha pértiga telescópica de 30 metros, dun traxe e do produto. Trasladei aos alcaldes de maneira individualizada para cada concello asumira a súa parte, estamos falando de 1.500 euros en totalidade, e tamén non querían entrar a colaborar con isto, porque a competencia era da Xunta e de Traxa. Entón, asumiuse a responsabilidade deste goberno de adquirir noso material e telo aí ao dispor, primeiro, dos operarios municipais, de quen non lo pida, e coller unha pértiga de 30 metros para poder acceder a esos niños que están moi altos. Estamos traballando cos apicultores, vamos a levar a cabo, baixo a responsabilidade da Concelleira de Medio Ambiente, unha charla informativa sobre a vespa velutina organizada por a Asociación de Apicultores, que está pendiente de confirmar a data a finales deste mes. E é verdad que temos un problema. Eu teño andado por aí por as parroquias, pois por Morgadáns, por todas partes, con xente que se dedica a facer esta labor, e en eso estamos. Gondomar, desde logo, adoptou un compromiso moi en serio, está moi sensible a esta situación, porque é unha situación ademais complexa. Esta abella se está proliferando a unha velocidade tremenda. Primeiro é curiosa, non? Primeiro é carnívora, despois se transforma en herbívora, despois traballa de noite, ten unhas cualidades moi boas para non ser política, por exemplo. E en eso estamos. Pois, sobre a vespa velutina, podo dicir que Gondomar sí que verdadeiramente ten un compromiso co sector. Das comisións de goberno, e a última, non lle quería decir aquilo de, ten a documentación a súa disposición para sabelo, pero é unha obviedade. Pero podo dicirlle que temos as comisións de as xuntas de goberno todas as semanas. Todos os martes temos xunta. O anterior goberno decidía ter cada 15 días. Nos temos cada martes porque entendemos que como vamos a facer e vamos a ter máis xestión e vamos a sacar máis cousas adiante e somos máis activos, nos vai a facer falta unha comisión por semana, porque senón non vamos a dar arreo. Ben, creo que contestei a casi todo. Se alguén non... O malo de facer moitas preguntas é depois que me tedes que aguantar, ese é o problema. Nada, grazas. Voulle dar a... voulle dar a palabra a Josué, Jimena e Iria, que eran un pouco ampliando o que preguntaban vostedes. Nada, para que non se diga que o goberno non dá explicacións. Empezo por a señora Varela. Sí, grazas, perdonen. Gracias. No canto dos temas que leva esta concellería, no tema do transporte metropolitano, como saben, indicou o alcalde, xa tivemos a primeira reunión con Melitur, estamos á espera da confirmación da segunda reunión con Hacha, que xa está solicitada, e si que o problema da parada de Hacha en Mañufe, de que non chegue o casco urbano e viceversa en Vigo, si que é o mesmo problema, se plantexan as mesmas solucións dende Melitur, que fai 4 anos, iso seino. O que pasa é que agora vivemos unhas circunstancias tamén distintas, que as empresas están moi interesadas agora en resolver este problema, porque saben que é con unha condición indispensable para poder entrar ao plan metropolitano. Saben que en uns lugares onde que xa está funcionando están subindo o seu volumen de pasaxeiros. Entón, agora temos que aproveitar este momento porque
porque é o momento ideal. Obviamente o problema do autobús, o problema do prezo é un problema importante que este Concello ten que tamén atender, pero o servizo tamén ten outras carencias que tamén non podemos mirar para outro lado, que tamén temos que atender. Tamén estou pendente dunha reunión coa Dirección Xeral de Mobilidade para estudar a posibilidade de implantar o transporte escolar integrado e poder aproveitar o servizo do bus dos colexios para o transporte interparroquial. Dos outros temas, no tema da situación da recollida de lixo, estamos estudando agora as posibilidades que temos para regularizar o servizo. É certo que este mes, como xa dixo tamén o alcalde, os técnicos estaban de vacacións. Os técnicos que temos, porque tamén na área de medio ambiente se ven, debería haber polo menos un técnico medioambiental, non hai, é algo creo que moi importante. Esta consellería debería ter seus técnicos propios. Non sei por que non se fixo antes, non sei, igual se me escapa alguna cousa, eu son nova aquí, pero tamén a situación herdada é realmente caótica, me quedo corta. A verdade é que tampouco entendo por que, mentras se seguiu o servizo con GESECO, despois de acordar ceder a Deputación, por que GESECO impuxo o prezo que quería cobrar polo recollida do lixo, o Concello aceptouno sen ningún tipo de miramentos e non se falou absolutamente nada das condicións dese servizo, porque agora non sabemos que temos que fiscalizar, non hai pliego de condicións realmente, non hai absolutamente ningún papel que diga baixo que condicións se está dando agora o servizo de recollida de lixo. Simplemente acordou o prezo que decidiu a empresa e nada máis. Despois, sobre o tema da vespa asiática, tamén, xa o explicou o alcalde. A nosa intención é, digamos que, colaborar ou suplir as carencias que neste momento ten o servicio que está prestando Tragsa. Estamos estudando tamén as posibilidades técnicas que temos nese sentido, como imos gestionar o material que se comprou desde Concello, pero o noso Gondomar, aínda que igual outros concellos ou outras administracións nos estén implicando no tema todo o que deberían, intentaremos poñer o noso graniño de area para solucionar esta... nada máis. Natalia, en primeiro lugar que atendo o robo, entendo, explico porque o que aconteceu non foi neste caso un problema de horarios, houve unha dificultade, entendes tamén a dificultade que nun mes por xe o día con amalgama e anarquía incluso que hai dentro do edificio. Eu quero garantizar a seguridade ali. Na primeira semana pode acontecer o que aconteceu, que foi un erro de coordinación. Eu pensaba que esa porta xa estaba aberta e me chamaron de algunha asociación de por favor ven a abrir porque non está aberta. Creo que non tardou moito en solucionar ese problema, 10 minutos, 11 minutos como máximo, que foi o que me levou chegar aí. Pero iso que neste caso foi un erro de coordinación, de pensar que se estaba arrasando. Vou intentar ser moi breve, dada a hora. En canto aos asfaltados dos camiños, están realizadas as invitacións ás empresas e concretamente no de Telleiro Mosteiro estábamos pendentes de que chegase un informe de patrimonio que se achegou, confirmou o secretario e o proceso sigue. En canto a Camiño de Alanxo, estamos, o técnico municipal
dictaminou que a responsabilidade da planta do hormigonado, pero estamos intentando cos veciños lindeiros intentar ampliar o ámbito, xa que hai que facer esa actuación. Esa é a situación na que nos encontramos. En canto ao saneamento da pedra, hoxe precisamente non estuve vendo ese expediente, estou analizando cal é a situación, que é o que se pode facer, a que a nivel de actuacións ou de subvención nos podemos acoller. En canto ao saneamento de vilas, sinceramente non coñecía a existencia do mesmo, mañá poreme co secretario o análise do mesmo. Non hai nada máis referente ao que se preguntou. Grazas. Ben, alguén quere comentar algo máis antes de levantar a sesión? Só é unha pregunta para quedar clara. Pensei que quería cambiar a moción. No. Hombre, se cambian de opinión, pois, debatímoslo outra vez. Diga, señor Gómez. Sí, nada, sobre o tema das avispas asiáticas, os utensilios que ao final a Mancomunidade non quixo entrar, que os comprou o Concello, xa están a dispor, xa están no Concello para preço de 30 metros e atrás e todo eso, non? Non chegou, está pedido, o que pasa que a persoa que fai as pértigas estas, que son telescópicas por brazos de 1,5 metros, ten moita demanda, entonces pediron, eu creo que en breve, que a finales de mes, como moi tarde, debería estar aquí. Vai a estar, por si antes non dixen, a disposición, a ver, nos de principio, si calquer persoa que este habilitada para poder facer uso incluso dos produtos que poidan utilizar, insecticidas e demais, queremos usar, non vai haber problema. O GES, vamos a intentar que sacar isto, porque temos un serio problema. Por exemplo, un niño, pois, onde está os eucaliptos do Chano Piñeiro, que non hai maneira de chegar a él, e é enorme. Dígolle que de cada niño, como un balón, máis ou menos salen 25 reinas, e dun grande 300. Agora salen, se esconden, esas 300 depois salen en marzo e fan niño. Entonces, moitas grazas. Boas noites a todos e a todas. Damos por concluída a sesión.